Bos días a todos. Vamos a dar comezo á sesión ordinaria co seguinte orde do día. O primeiro punto, aprobar as actas dos días 3 do 5 de 2017, unha sesión ordinaria, do 23 do 6, unha extraordinaria urxente, e do 5 do 7, que era tamén ordinaria, e do 13 do 9, tamén unha sesión ordinaria. Votos a favor? Unanimidade. O segundo punto é dar conta dos decretos dos meses de setembro e outubro de 2017. E o terceiro punto é dar conta dos decretos número 1290. Vou coller a orden por aquí. Vou empezar polo 1245 de 2 de xullo, que é designar como sustituta nas funcións da alcaldía do día 13 a primeira tenente de alcalde, Montserrat García. O decreto 1245 do 2 de xullo, que é designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local extraordinaria do 15 do 9 a primeira tenente de alcalde, Montserrat García. O decreto 1245 do 2 de xullo, que é designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local ordinaria do 20 do 9 a primeira tenente de alcalde, Montserrat García. O 1245 do 2 de xullo, que é designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local extraordinaria do día 28 do 9 a primeira tenente de alcalde, Montserrat García. Tamén o 1245 do 2 de xullo, que ditamina designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local ordinaria do día 18 do 10 a primeira tenente de alcalde, Montserrat García. ¿Dónde tiene el número este decreto, Marina? O número 1545, que resolve delegar na concelleira Montserrat García Chavarría a atribución para realizar as xestións, efectuar os trámites e asinar os documentos precisos para a matriculación dunha excavadora de titularidade municipal. E, por último, o 1544, que é unha resolución de adhesión ao convenio entre a Xunta de Galicia e a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para a integración das bibliotecas públicas municipais no catálogo colectivo da Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia. Pasamos ao punto número 4, que é acordar a compatibilidade para o desempeño de actividades privadas da traballadora municipal Helena Tenreiro Arcos. Retomamos a orde do día e, como decía, vamos ao cuarto punto, que é acordar a compatibilidade para o desempeño de actividades privadas da traballadora municipal Helena Tenreiro Arcos. Alén. Sí, bos días. O 21 de setembro tuvo entrada por registro unha solitude por parte de Helena Tenreiro Arcos, profesora do Conservatorio na disciplina de violín, no cual solicita o recoñecemento da compatibilidade para o desempeño de actividades privadas, neste caso para a impartición de talleres de música nunha empresa denominada La Malona, argumentando que por elo se vea afectado o seu horario laboral no Conservatorio das Pontes. Iniciouse o procedimento, está informado favorablemente polo técnico, por iso propoño ao pleno reconocerlle a Helena Tenreiro Arcos con a compatibilidade para o exercicio das actividades privadas por conta propia, consistentes na importación de talleres de música a meniños e meniñas de 0 a 3 anos. A interesada pode compatibilizar o exercicio de actividade privada co posto de traballo que desempeña no Conservatorio Profesional de Música Municipal, sempre que non interfira co correcto e pleno desempeño dos seus cometidos na entidade local, no relativo ao cumprimento da xornada, horario, quendas, segundo actualmente establecido e que se pode establecer no futuro, co cual é a proposta ao pleno. Ben, algunha intervención neste punto? Procedemos entonces á votación. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao quinto punto, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza de réxime interno da Escola Infantil Municipal A Barosa. Alén. Ben, neste punto
unha modificación do Regulamento de Réxime Interior, regulamento que foi aprobado xa en pleno no novembro de 2015. En este caso, a modificación ven dada porque hai unha falta de coherencia con outra normativa municipal, neste caso a Ordenanza Fiscal número 24, eliminar deste xeito a regulación contida no artigo 25, no que se contén o régimen de tasas da escola infantil, e, ademais, preténdese excluir da regulación do servicio calquera referencia á forma de xestión da gardería, nos artigos 2.4 e 11. Na consideración de que esta decisión corresponde a cadar ao xestor en cada momento, e así como actualizar a oferta de comedor e as plazas que se ofertan na actualidade. Ademais, tamén introducíronse modificacións necesarias para adaptar o texto á Lei 39 de 2015 de Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas. Estuvo sometido esta modificación á consulta pública, a cual non se presentaron alegacións, e a coordinadora de Servicios Sociais, neste caso, asinou un informe en canto ás modificacións a introducir no regulamento que se remiteu á Consellería de Política Social para que lle dan oportuno visado previo ao seu paso por pleno. Isto levou a comisión informativa, onde un pouco xa se trataron todos os temas, como ben digo, basicamente a supresión dese artigo 25 do regulamento hasta ahora en vigor, porque é unha falta de coherencia coa normativa municipal da Ordenanza Fiscal número 24, e despois, basicamente, son aspectos de redacción, como que se introduce o número de registro das entidades prestadoras dos servicios sociais no actual regulamento. Todo consta no informe da técnica de servicios sociais. Alguna intervención? Procedemos entonces á votación. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao sexto punto, que é aprobar o expediente de subvención nominativa a favor da AMPA Outo Eume do CIP a Madalena para o programa Eu Almorzo no Cole. Isa. Bos días a todos. Bueno, se queredes, podemos facer os dous puntos xuntos, aprobar os 6 e os 7 en común, porque realmente son dúas subvencións nominativas co mesmo fin, se vos parece ben. Bueno, bos días a todos e a todas. Traemos hoxe a plena aprobación dos expedientes das subvencións nominativas a favor das AMPAs a Madalena, Outo Eume e a Fraga Medoñas, que no presente curso escolar 2017-2018 ponse en marcha por 9º ano consecutivo o programa Eu Almorzo no Cole, unha iniciativa que conta co apoio do Concello en colaboración cas AMPAs dos centros públicos, tanto a Fraga como a Madalena, coa finalidade de atender as razóns singulares do marcado interese público. Deste xeito, a iniciativa xorde da necesidade de dar resposta ás necesidades sociolaborais das familias e favorecer a conciliación familiar e laboral. O feito de que o programa se pretenda conveniar cos centros escolares anteriormente mencionados ven condicionado pola existencia da demanda dos mesmos. As cantidades que se lles van a dar, polo que propoño a adopción do seguinte acordo, é que a AMPA Medoñas do Colexio A Fraga reciba sobre 10.200 euros e a AMPA Outo Eume do Colexio A Madalena 11.150. Propoñemos a adopción do seguinte acordo, que é a aprobación da concesión dunha subvención nominativa a favor da Fraga e da Madalena. Alguna intervención? Sí. No. Bueno, bo día. Nos imos votar a favor destas subvencións. Nos gustaría dicir, no mes de maio preparamos aquí no Pleno unha moción de apoio unha dotación de comedores escolares no Concello das Pontes, onde se incluía a petición de que tamén incluíra a Xunta de Galiza a asunción do servicio de almorzos no cole, porque entendemos que non é un servicio que axuda a conciliación, sino que tamén debe ser parte do servicio educativo e, ademais, debe ser gratuito. Entón, independentemente da subvención que se lleva a dar ás AMPAs, pensamos que é importante que faledes tamén neste caso ca Consellería, ver en que punto porque a moción está presentada no mes de maio, en que punto se pode chegar a un acordo para que les asuman neste caso tamén o servizo. Xa tivemos algúns contactos coa Xunta,
temos intención de ter outros contactos máis formales e máis tal, sobre todo, como sabedes, coa unión dos dous coles aumentou moito a demanda do almorzo e creemos que deberían asumir polo menos a parte proporcional deste cambio de horarios e de conciliación. Por lo tanto, vamos a seguir intentar falar con eles e que eles tomen a súa parte. De acordo. Procedemos entonces á votación dos dous puntos, do 6 e do 7. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao octavo punto, que é aprobar o expediente de subvención nominativa a favor da Sociedade Hijos del Ayuntamiento de Agolada e As Pontes. Alén. Sí. Bueno, neste caso traese a proposta do Pleno, a aprobación plenaria, pois unha subvención nominativa á Sociedade Naturales do Ayuntamiento de Puentes de García Rodríguez, que foi constituída no ano 1912 na Habana. Como outros anos, pois, esta subvención ven adicada a aqueles todavía nados en As Pontes que ainda existen a día de hoxe, e aos seus numerosos fillos que conservan a nacionalidade española, dado que a súa situación hai situacións especiais, requiren dun acompañamento por parte da directiva. Neste caso, aparte de contribuir a manter vivo o sentimento de galeguidade na colonia pontesa na Habana e a axudar a conservar o panteón tamén que ali existe, e paliar as limitacións dunha poboación envellecida como son os naturais das Pontes, co cual hai razóns que acreditan o interese público social e humanitario que fan meceo desde esta concesión da subvención nominativa á Sociedade de Naturales do Concello das Pontes de García Rodríguez. Algúnha intervención? Votos a favor, entonces. Unanimidade. Pasamos ao punto 9, que é aprobar a modificación da base número 48 da execución do orzamento municipal. Toni. Bo día. Como sabedes, esta modificación da base de execución do orzamento trae causa dos puntos que aprobamos antes, 6 e 7, que expuxo a miña compañeira Isabel, e en puridade este punto teria que ir antes que o do outro, porque ao final estamos aprobando unha subvención que non ten consignación orzamentaria, pero bueno, ao marxen da anécdota, si aprobamos este punto, pois non terían problema os anteriores. Simplemente, como xa explicou a compañeira Isabel, trátase de, partindo do mismo dotación crediticia que había consignada no orzamento, facer un novo reparto, reforzando o servicio para as dúas AMPAs, tanto o Autoeume da Madalena como a Medoñas da Fraga. Neste último caso pasa de 6.700 euros a 10.200 e no caso do Autoeume da Madalena de 9.700 a 11.150. Verdes que no informe de intervención municipal, cando fai esta consignación, hai un erro en 200 euros. Si este erro fora real, non chegaría ao crédito, simplemente un baile nun número. En realidade, xa digo, son 10.200 para a Fraga e 11.150 para a Magdalena. E é redistribuir o crédito porque, evidentemente, o servicio, dadas as circunstancias que ocurriron ao largo dos últimos meses, pois é necesario reforzalo. Así que propoñemos a aprobación da modificación desta base da execución orzamentaria. Algúnha intervención? Pasamos entón á votación. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto número 10, que é aprobar a conta xeral do exercicio 2016. Toni. Si, neste caso, como cada ano, digamos, é un requisito indispensable a aprobación da conta xeral en pleno e remisión ao Consello de Contas. Xa falamos neste pleno, creo que foi alá por maio, da liquidación do orzamento. Non vou a insistir en que, digamos, o estado económico do Concello é bo, que non estamos endebedados. Simplemente, sabedes que se compón dunha serie de documentos, fixemos 2 comisións informativas con esos documentos, veñen un balance, conta resultado, se queredes debatir algún punto, falámolo, non hai problema. Simplemente, digamos, do informe de intervención, dos indicadores que veñen ao final, cando fai
o análisis do esforzo fiscal, é dicir, sobre os dereitos recoñecidos, impostos directos, impostos indirectos, tasas, precios públicos, se eso o repartimos entre todos os habitantes do Concello, poderíamos chegar á conclusión, sale unha magnitud que é 1076,90. Isto supoñeríamos que cada habitante do Concello é o que está aportando en vía impositiva. É obvio que non só os veciños pagan impostos, sino que tamén as empresas, e fundamentalmente as empresas son os que fan, neste caso, un maior esforzo fiscal. Pero, bueno, ese reparto sería tal cual como que cada habitante do Concello, cada veciño, poñería 1076,90 euros. Cal sería o gasto por habitante que fai o Concello? É dicir, que é o que recibiría cada veciño das Pontes en servicios ou inversións por parte do Concello? Se só temos en conta o gasto corrente, é dicir, só en servicios administrativos, estaríamos falando que cada veciño recibe 1.206,13, é dicir, tería un saldo positivo de 200 euros entre o que paga e o que recibe. E se a isto lle sumamos as obrigas recoñecidas netas, que tamén meteríamos o capítulo 6 de inversión, o saldo positivo ainda se incrementaría a favor dos veciños das Pontes hasta un total de 1.415,28. É dicir, a diferencia entre o que os veciños, se fora así, que repito que non é así, é simplemente unha magnitude, entre o que aportan e o que reciben, é un saldo positivo de 400 e pico euros a favor de cada veciño. Isto simplemente é o que podemos traer das magnitudes do informe de intervención. O seguinte punto do orde do día xa os poño tamén. Antes, digamos, o listado de reparos ou advertencias á legalidade que fai intervención á xestión do equipo de goberno era un documento que formaba parte da propia Conta Xeral. Ahora, desde, non sei se 2 anos ou 3 anos para aquí, hai que dar conta especificamente. E vai nun documento aparte o listado de reparos ou advertencias da legalidade que fai a intervención municipal. Sí, ¿alguna intervención? Escobre. Bueno, yo como he manifestado siempre que traéis un presupuesto aquí y que después se trae la liquidación, evidentemente no voy a hacer preguntas, solo voy a explicar por qué me voy a abstener, ¿vale? Me voy a abstener porque desde que estoy aquí, cada vez que presentas un presupuesto, tú hablas de que pintas en unas partidas, despintas en otras y además afirmas, porque además estas grabaciones plenos, constantemente, de que eso no va a tener nada que ver con lo que va a pasar al final. Lo cual, como digo yo, para mí, desde mi punto de vista, es un mal ejercicio, porque el presupuesto es un documento donde plasmo económicamente cuál es mi programa político, mi programa de pueblo, mi programa de futuro para esto. Entonces, evidentemente, no puedo evaluar una liquidación respecto de algo en el que el propio Concello de Facenda no cree cuando lo presenta a su aprobación y que lo estaba variando constantemente. Después, respecto a los ratios que has dicho, que son, evidentemente, son a mero título informativo, porque en el caso de As Pontes están totalmente desvirtuados por la existencia de un gran contribuyente y después el resto de la población. Entonces, me gustaría que sí que los presentáramos, a lo mejor teniendo el impacto de ese gran contribuyente y más por saber el grado de dependencia que tenemos de él. Porque independientemente de que se haya aprobado la reforma que va a alargar la vida de la central térmica, etcétera, oye, pues sí que hay determinadas opciones políticas que en Madrid a lo mejor no están apostando mucho por esta central térmica ni por otras, sino más bien por la finalización de ese tipo de centrales, lo cual, evidentemente, pues, significaría un problema bastante grave para este concello. Bien, nada, yo cuando presento un documento económico no digo que no vaya a tener nada que ver, digo que evidentemente es un documento vivo y que va a variar. Necesariamente tiene que variar. Es imposible presentar un presupuesto a principio de año. Normalmente ya lo presento más tarde de lo que me gustaría. A mí me gustaría mucho presentar el presupuesto ahora en estas fechas para que entrara en vigor el 1 de enero y tener un documento que durara los 12 meses del año. Por las circunstancias que sean, eso me resulta difícil o imposible.
pero es obvio que cuando uno presenta un documento económico, ese documento está vivo, no puede pretender que sea una foto fija. La foto fija es la liquidación. El presupuesto es un documento, es una declaración de intenciones en la que sí se manifiestan una serie de políticas de ingresos y de gasto, pero que evidentemente y necesariamente tiene que variar a lo largo del ejercicio. Y es lo más normal del mundo, es perfectamente legal y además ocurre yo creo que en el 100% de los ayuntamientos de España, porque además tiene que ser así. En cuanto al tema del esfuerzo fiscal y todo eso, es evidente, ya lo dije, si fuera que cada vecino de As Pontes no hubiera contribución de empresas ni de nada, pues cada ayuntamiento, o sea, cada vecino pagaría o ingresaría al ayuntamiento algo más de 1.000 euros. Evidentemente, las empresas cuentan y mucho, y hay una que cuenta y mucho. Al respecto de lo que tú dices, pues evidentemente se va a cometer ahora mismo una reforma que garantiza la viabilidad y el funcionamiento de esa central para el medio plazo, por lo menos. Con lo cual, en ese sentido, podemos estar tranquilos. También es cierto que el reflejo del esfuerzo fiscal, el hecho de que haya esos importantes contribuyentes empresariales, hace que, digamos, el nivel impositivo que tienen que hacer los vecinos o el esfuerzo fiscal que tienen que hacer los vecinos sea menor. Que en otros ayuntamientos que no lo tienen, evidentemente, para generar o tener una serie de servicios, pues tienen que pagar más. Eso es así. Y evidentemente, pues, oye, lo que pretendemos es que durante muchos años siga siendo así y podamos seguir teniendo la misma carga impositiva baja en comparación a los ayuntamientos del entorno que venimos manteniendo en estos años. Sí, xuntos. Bos días. Na mesma liña que acaba de decir Escourido, os orzamentos non se corresponde o que presentades despois coa liquidación. Vemos como se incrementan determinadas partidas que inicialmente estaban dotadas normal, pero que vemos que se incrementan, por exemplo, as de festas e as de publicidade. E despois tamén vemos outras que inicialmente xa nos parecían un pouco escasas e que despois comprobamos que non se gastou nada do que estaba previsto, como por exemplo no Fondo de Atención á Violencia de Xénero 4.500 euros que están sin usar, en Desenvolvemento Rural 10.700 que tamén están sin usar, en Fomento do Emprego que tiñades 40.000, quitastes 12.000, e dos 28.000 aínda vos sobraron outros 8.000. Entón, na liña que dixo tamén ora Escourido, non sei que proxecto tedes para este pobo, sería necesario que de cara ao 2018 vos centrarades no que importa, que é crear emprego, crear que veñan industrias, estas cousas, porque ao final non estades facendo nada para fixar poboación e para que poidamos vivir aquí. En canto aos reparos, sí que nos chama moito a atención. En principio, os reparos son un escrito que fai a funcionaria cando está en desacordo co fondo e coa forma nas que se fai un gasto, neste caso. Chámanos a atención que hai 184 reparos, dos que 10 son suspensivos e que se corresponden coa aprobación de facturas e con xustificación de subvencións nominativas. Nada, poñelo de manifesto que de cara ao 2018 pois modifiquedes a vosa política e vos centredes no que realmente importa, que é que a xente viva aquí nas Pontes e viva ben. En eso estamos de acordo, María. Evidentemente todos queremos facer este tipo de políticas de fixación de emprego, emprego industrial, en fin, fixación de poboación, todo eso é fantástico. Pero, en fin, non me quero escudar na Lei de Facendas Locais, pero a Lei de Facendas Locais, mentras non a modifiquen, di o que di. Entón, bueno, cada administración ten que centrarse no que pode facer. E dis que modificamos, comparte esa crítica de Manolo, que temos un orzamento inicial
que ao mellor non ten moito que ver coa liquidación, pero que, repito, ten que ser así. Evidentemente, ti dis que hai partidas que quedan que sobra crédito. Pois sí, é normal que en algunhas partidas sobre crédito e é normal que hai partidas que falte crédito. Pero sabes que o que máis incrementa sobre o orzamento inicial? O capítulo 6. O capítulo 6 que é inversión, é o que máis incrementamos. Non festas, nin publicidade, nin nada deso, que ao mellor tamén, todo é bon, pero o que máis sempre vai coxo o orzamento inicial é no capítulo 6 de inversión, porque despois esa inversión procuramos acometer co remanente de tesorería. E créeme que a inversión que fai o Concello sirve para fixar población, sirve para crear ou manter o emplego que hai, e sirve para moitas cousas, porque é moi bonito decir, claro, que o Concello cree emplego, así, soltalo así, e ala, a sacar variñas máxicas e a ver como se fai eso. Eso é moi bonito de decir, pero tamén sería fantástico, precioso, e además quedarías magníficamente ben dicindo como facemos. Porque seguro que se non se nos ocurriu algo e hai maneira de facelo, gustosos e encantados recolleremos a túas suxestións ou as de calquera outro que o poida decir. Porque eso de decir, crea de empleo, mantén de población, pero eso di como, vai un pouco máis alá e seguramente será máis enriquecedora o debate e seguro que tomamos nota e o levamos adiante. Pero xa che digo, sobre as modificacións orzamentarias normalmente son para acometer obras e che garantizo que esas obras non sei se crean moito empleo, pero que axudan a mantelo e que a inversión se procura facer aquí no Concello, é así, e levamos, quero dicir, en todos estes anos procuramos facelo, e iso tamén é, digamos, ter unha boa situación económica e tratar de que a maioría dese gasto se faiga no Concello, é dicir, si nosotros ao final, sobre un orzamento inicial de 15 millóns de euros, ao final nos vamos a 21 ou 22, e desos 22 millóns de euros ponlle que 3/4 partes se invirtan no Concello, é un fluxo económico moi importante que che garantizo que non sei se crea empleo, pero que axuda a manter población, porque para manter población tamén hai que dar un nivel de servicios bons. Porque se aquí este fora un pobo pequeno que non tuvera servicios, pois ao mellor moita xente que xa non está fora da edad laboral se iría a vivir a outro sitio onde teña acceso a eses servicios. E concordarás conmigo, e además non temas que salir á rúa e falar cos veciños, que aquí temos un nivel de servicios que é comparable aos dunha cidade media ou grande. Por iso hai moitos veciños que tendo a opción de irse a vivir a outro lado se quedan aquí precisamente por eso. E iso é fixar población. E facer o gasto aquí é fixar población e é generar empleo ou evitar que se destrúa. Entonces, quero dicir, eso penso que é unha realidade ou é a miña maneira de velo e xa che digo que calquera suxestión nese sentido, no que, por suposto, estamos todos de acordo, pois será benvida e agradecerémola. Unha cousa? Nada, que o teu traballo a ti a xente votoute para que ti soluciones estes problemas. Entón, tens que buscar ti a solución, para iso te votaron a ti. E se non sabes, pois terás que preguntarlle a alguén que sepa, ou se non, pois deixar o teu cargo a outra persona que sepa. Como sempre nos gusta traer a voz dos veciños aquí ao pleno, vou vos comentar isto que vin en internet dun veciño que moi acertadamente comentou e dixo: cando vos din a realidade do que está a pasar, vos, o Concello, tapades ollos e oídos e tirades para adiante. A xente non está resentida, sodes vos que non escoitades nin vedes a realidade. O Concello está seguindo a pique e vos seguides tirando cartos en tonterías que non son nin remendo sequera e encima presumides dunha boa xestión que na realidade é unha hipoteca para o futuro do Concello. Isto é o que están dicindo os veciños aí fora para que o separen. Pois eu non sei se farei ben o meu traballo ou non farei, eso xa o dirán os veciños dentro de ano e medio. O que ten o estar aquí sentados todos é que cada 4 anos os veciños todos voluntariamente votan e deciden que non fai ben, que non fai mal, en fin, e iso en iso consiste a democracia e iso temos que asumilo. Entón, aí dirán se o meu traballo é bon ou non é bon, ou se me teño que ir ou non. En calquera caso, creo que quen te equivocas eres tú, o que pensas que estás aí sentada solo para decir aquelo como o rei do traxe transparente, decir que bonito traxe, non. Ti podes estar aí, evidentemente, para criticar, e tes que fiscalizar, pero tamén podes aportar moito, si queres, ou si sabes.
Entón, aí non é só decir o mal que facemos, perfecto, dío, e en fin, de todos tomamos nota, pero tamén podes ser propositiva, tamén podes aportar, tamén podes axudar, porque non é só decir o que teríamos que facer, porque o mellor, pois, efectivamente, somos tan malos que non nos damos conta. E ti, si sabes como solucionar todos os problemas que a todos nos preocupan, entón, por eso che digo, eu gustaríame que fóramos, evidentemente, dime todo o mal que o faigo e as críticas todas, pero tamén, si tes algunha solución aos problemas dos veciños das Pontes, pois tamén é a túa función aportala, así que podes, e además, repito, que o agradeceríamos todos, e os veciños tamén, seguro. Sí, algunha cousa máis? BNG, sí. Bueno, nos vamos a aprobar o documento que se presenta, porque entendemos que é un documento técnico, é un documento onde aparecen os números, non é a filosofía de gasto do goberno municipal, que evidentemente nós non compartimos, xa o sabedes, non? Témolo manifestado tamén públicamente, e así o facemos cada vez que dignades e temos a sorte de que presentedes orzamentos aquí, non? Que, por certo, dito sea de paso, non é o máis habitual no voso goberno municipal. Nós non vamos a entrar no detalle destas contas, porque xa o fixemos en outros plenos, e aparte creo que o dato acaba de dar Toni xa na súa intervención, cando dis que o gasto por veciño estaría en 1.200 euros se collemos o capítulo 2, o capítulo de servicios, e que podría chegar a 1.400 se incluímos tamén o capítulo de inversións. Bueno, pois a diferencia é esa inversión que facedes vos. É dicir, nós temos manifestado varias veces. O Concello o que fai é ingresar carto para funcionar, basicamente. En investimento métese, sí, só faltaría, non? Pero que basicamente o metemos entre o capítulo 1 e o capítulo 2. E iso sabedelo vos tamén, non? En canto ao tema das limitacións legais que tedes, si é a lei de facenda local, si é a lei de réximen local, si é a lei de administración local de Galicia o que vos impide facer cousas, bueno, acabámoslo de ver nos decretos dos que dades conta, non? Hai varios decretos nos que dades conta onde se vos di que estades desenvolvendo actividade que non vos compete. É dicir, que estades facendo actuacións que según esa legislación que ti dis que non che deixa facer, facedes igual. Sin embargo, para outras que se vos propoñen, colledes o escudo e a disculpa da legislación. Bueno, é un criterio voso, un criterio cambiante según o voso interés. Xa digo, están os decretos dos que acabades de dar conta agora. E a respecto tamén desas propostas que ti dis que acolleríades gustosamente, home, pois dependerán de onde veñan, porque dende o BNG levamos desde principio de legislatura presentando propostas que afectan ao ámbito económico, ao ámbito social, ao ámbito de emprego, ao tipos impositivos e demais, e que non sepamos non aceptaches nin a primeira. Home, entendemos que en algunhas podemos estar equivocados, por estar en todas é un pouco máis complexo, non? Non hai ningunha das propostas que nós si fixemos e constan que fosen para adiante. Non sei se é que nas recibiches gustosamente ou é que non vos gustaron, non? Pero, bueno, creo que vamos a ter ocasión de falar nos seguintes puntos de algo parecido e deixarémolo por aí. Repito, vamos a aprobar o documento contable, o cal non significa que estemos apoiando a política orzamentaria e de gasto do goberno municipal. Bueno, pois procedemos entonces á votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Como xa se falou de dar conta dos reparos efectuados pola intervención durante o exercicio 2016, se queredes retomamos, pero se non pasamos ao punto seguinte. Pasamos, entón, ao punto número 12, que é aprobar a modificación orzamentaria número 33/2017 na modalidade de crédito extraordinario suplemento de crédito número 2/2017. Sí, neste caso trátase xa polas alturas do ano que estamos, da derradeira modificación orzamentaria na modalidade de crédito extraordinario suplemento de crédito. Nesta ocasión trátase digamos, precisamente a
a colación do que falábamos antes da modificación de determinadas partidas orzamentarias. Pois hai partidas orzamentarias que ao largo do ano resulta que por las cuestións que seña, pola gestión, pola organización de cada departamento, se quedan insuficientes, e unha das modalidades para poder incrementar o gasto nesas partidas é facer un suplemento. Se a partida está creada, é simplemente dotala de máis carto. Que é necesario para poder facer isto? Ter carto. Hai que ter un concello saneado e con unha economía controlada para poder, facer esas variacións, porque se non houbera eses remanentes líquidos de tesorería positivos, pois habería que tirar todo o ano co orzamento inicial e axustarse a eso. Pero, evidentemente, neste Concello e este equipo de goberno, pois, nese sentido, ven traballando desta maneira, co remanentes líquidos de tesorería positivos. Ao longo do ano se suplementan partidas, normalmente a final, precisamente para que non queden facturas sin pagar, e se acometen inversións. Neste caso, partíamos alá por marzo, cando se fixo o peche a liquidación do orzamento dun remanente líquido de tesorería para gastos xerais de 4.600.000 euros, algo máis. Ao longo do ano se foron implementando 3.846.000 euros e neste expediente se dotan casi 700.000 euros, quedando 60.317. No listado que vedes que acompaña este expediente, algo menos da mitad vai para actuacións ou liquidacións ou maior parte de cosas que están feitas ou que se fixeron, e a outra mitad vai para suplemento de partidas. Detallándoas, hai unha para vestiario da Policía Local, hai outra para traída de auga a Cabeza de Vaca e as Lamelas, hai outra para material eléctrico de averías e iluminación pública, outra para luminarias do xardín municipal, outra para inspección de parques infantís, outra para limpeza de muros do Parque do Eume, outra para césped artificial do Parque Infantil Municipal, outra para tarima plástica do Parque Infantil Municipal, outra partida para señalización de ruta perimetral do lago, outra para papeleiras do sendeiro do lago, outra para reparación da pista perimetral do lago da fase 2, outra para entorimado do Colexio de Santa María, outra para a mostra de música coral, outra para recuperación de patrimonio fotográfico, exposición aire libre, outra para recuperación, patrimonio fotográfico daquelas pontes, outra para produción e maquetación do libro de fotografías, outra para talleres de conciliación en inglés, outra partida de suministración de vallas para eventos deportivos, unha liquidación das obras do circuito de Cars, outra partida para o concurso de tapas, outra partida para o MOVA, outra partida para limpeza e acondicionamento da cara norte do lago, outra para aglomerado da pista de Penapurreira a Tamaciñeira, outra partida para reparación de beirarrúas no polígono tamén de Penapurreira, debe ser unha factura dunha reparación dun camión, outra mellora de camiños en Maciñeira, o IBE, liquidacións de estradas en Ovilar, Regalados, Graña, Recemón de Ocaneiro, Arrega, Dama, Raxón, Castiñeiro, Paipaz, Pereira e Currás, unha liquidación da pavimentación da Rosalía de Castro, outra liquidación de reparación de estradas en Avenida Villalba, Rúa Xermade e a Cubeliña, outra liquidación da mellora da accesibilidade de pavimentación da Avenida Castelao e un ciclo de charlas saludables da Voz de Galicia. Estos suman 316.000 euros e esta sí que é a parte, de actuacións concretas. Podedes ver que a maioría xa son feitas ou son liquidacións de obras que se fixeron ao longo deste ano. E despois se dotan, xa vedes que son números redondos, 30.000, 50.000, 29.000, determinadas partidas para facturas que ou están xa registradas ou se prevén que vai entrar daqui a final de ano e poder facerlles fronte sin que queden colgadas ou tratando de que queden colgadas a menos posibles dun ano para outro, e que os proveedores cobren, este ano. Unha partida sería de suplemento para iluminación pública, reparación de iluminación pública de edificios municipais, por 30.000, outra de reparación de parques por 50.000, outra de educación primaria por 29.000, outra de actividades culturais por 30.000, outra de festexos populares por 20.000, outra de publicidade de turismo aos pontes por 15.000,
outra de reparación, rebacheos, etc., por 133.000, que é a máis, digamos, a máis cuantiosa, outra de reparacións de vehículos por 10.000, outra de formigón por 20.000 e outras de direccións de obras por 40.000. Isto suman 377.000 euros. Entón, este, xa digo, é o último crédito extraordinario, suplemento de crédito que traemos este ano, e xa digo que se trata fundamentalmente de facer frente a gastos previstos ou que se teñen previsto facer antes de final de ano e poder facerlles fronte sin que digamos, queden sin pagar os servicios ou a obra que en cada caso se fixera. Sí, algunha intervención, Manolo? Xuntos? Sí, bueno, para non repetirme, remítome á intervención anterior, porque é basicamente o mismo, e a do pleno anterior. Solo sinalar que, entón, cos 16.000 por un lado, 6.000 e 10.000 por outro, son 30.000 euros máis para o parque municipal, que sumados os 111 do pleno anterior que daban, pois, están as obras do parque agora mesmo en 141.000 euros. De información aos veciños, hai un informe de intervención desfavorable, polo tanto, abstémonos. Os motivos o mismo, porque son obras de mantemento, remítome ao anterior. Non conozo en detalle, porque non levo ese departamento, pero me imagino que no que se refiere ás obras do parque municipal, pues houve un contrato no seu momento para cambiar o céspede, e me imagino que unha vez que se empeza a traballar na zona, pois se verán cousas que hai que manter, como ti ben dís, son obras de mantenimento que hai que facer periódicamente, ou hai elementos en mal estado que hai que cambiar, os parques se inspeccionan todos os anos unha vez para certificar a seguridade de que os veciños poidan levar ali os seus pequenos con seguridade, e sempre hai obras de mantenimiento que hai que facer, evidentemente, eso é, pois, os mantenimientos das instalacións que hai son recurrentes e, evidentemente, se queremos ter as instalacións públicas en bon estado, pois é inevitable facer mantenimientos. Eso non significa que non seña gasto productivo, porque, ao final, pois, repito, ese gasto procúrase facer na localidade, e, ao final, as obras de mantenimiento pois, tamén servirán para manter algún empleo, incluso, e, sobre todo, ter as instalacións públicas en perfecto estado para disfrute dos veciños. Sí, Benegán. Bueno, nos vamos a votar en contra, como xa fixemos no anterior que trouxéchedes, e xa advertimos en ese momento que a partir de aí íbamos a tomar sempre a mesma posición, non? Porque vamos a votar en contra pois, os mesmos argumentos que utilizamos en aquel pleno, non? Fundamentalmente polo que acabas de decir. Veis que a maioría, nos casi diríamos que todo o que vai aquí, é xa gasto feito, gasto realizado. Todo, na súa inmensa maioría. Home, se empezamos a ler, salieron na prensa, actividades que se acaban de desenvolver, por certo, algunhas tamén impropias, como decías antes, que esas das que a legislación non vos deixa facer, pero, sin embargo, vamos a meter carto aquí porque xa están desenvoltas. Non sei se pediche esa autorización para facelo, non? Pero isto que evidencia, e é o que máis nos preocupa a nós tamén, un dos aspectos que evidencia é a falta de control absoluto. É dicir, vosotros gastades e despois vestidos o santo, non? Gastades e despois vedes poñendo carto para algo que teríais que ter inicialmente antes de facelo, non? E non é unha cuestión de urxencias nin gastos inaprazables, non? Estamos a final de ano e, home, o que aparece por aquí son actividades que soledes desenvolver durante os anos, durante todo o ano. Home, hai liquidacións de obras, non? Hai aglomerados, está o MOVA, está o concurso de tapas. Home, non se fan un ano nada máis, facedoas todos os anos, e ora chegamos a final de ano e hai que meter cartos porque están gastados e non sabía. Home, claro, despois, quen asina estas facturas? Dalle a conformidade un concelleiro ou unha concelleira. Pero hai algunha comprobación de tipo técnico de que estes gastos esteñan realmente feitos, realmente executados. Nós non temos constancia delo, non temos constancia, non? Gustaríanos tela tamén, non? Logo, o que tedes aquí é un descontrol total e absoluto. E o que máis nos preocupa tamén é que isto, levádolo facendo durante todo o ano, e como ti moi ben dís,
con 4.600.000 euros. 4.600.000. Alabán. Deixade 60 e pico mil, por certo, igual daba para o programa informático de xestión, de recaudación, que permitira pagar fraccionadamente os impostos. Ese que levamos reclamando, unha das propostas que fixemos, e que a día de hoxe aínda non está. Igual chegaba, foi unha lástima que non meterades tamén aquí. Non? Pero, bueno, xa digo, 4.600.000, alá van. E en que van? Bueno, pois en tipos de actividades como vedes aquí. Non? Desde vestiarios hasta material eléctrico, luminarias, inspeccións, limpezas, céspede artificial, tarima plástica, é dicir, no gasto que debe de ser rotineiro, que debe de ser do día a día do Concello. Non é un gasto extraordinario isto. O Concello das Pontes ten un remanente de 4.600.000 para meter aquí, para facer este tipo de gasto. Home, nos entendemos que non debería de ser aí. Non debería de ser aí. Donde debería de ser? Pois nesos proxectos que vos xa sabedes, que tedes, redactados incluso os proxectos tamén, pero que non van pa diante porque non queredes. Porque non queredes. E volvemos a falar do tema do xeriátrico. 5 millóns de euros. Aquí van 4.600.000. Xa casi estaba feito. Xa casi debería estar feito. Un proxecto para o que tedes, decíamos outro día, que tiñades 2 proxectos, non? Equivocámonos. Hai 3 proxectos para o xeriátrico, pero todavía non é xeriátrico. Non? Ou o centro que falábamos, integrado, para persoas con discapacidade. 1.900.000. 4.600.000 gastados e non dá para 1.600.000 ou 1.900.000 que era o que valía ese centro. Que tedes terreo, tedes carto e, por certo, insisto outra vez, tedes o compromiso de facelo. Compromiso de facelo. Vale? Bueno, claro, o peor é que todos esos proxectos pasaron por diante porque deixachedes pasar o plan da minería, o plan do carbón. Non fuchedes quen de recuperar nin 10 millóns de euros que nos decía Ana nunha ocasión. Dixo, bueno, dos 40 e pico, 50 que hai, 10 igual os recuperamos. Aínda non fomos capaces. Non? Outros concellos se o fixeron. Outros concellos nas mesmas circunstancias que vos, gobernando no concello, con organizacións políticas relacionadas no goberno do Estado e na Xunta tamén, foron capaces de desenvolver proxectos de máis de 20 millóns de euros. As Pontes non. As Pontes non. E encima ten recursos propios para facelo e tampouco fai. Non sabemos pois, onde pode estar a xustificación de todo isto. Claro, non sabemos, non queremos o que pasa. Por que non facedes? Iso é o que nos gustaría saber a nós, levámoslo preguntando. Por cartos non é. Cartos hai. Cartos hai. 4.600.000 acabades de liquidar aquí neste ano. Terreos hai tamén. Autorizacións entendemos que tamén as hai. Onde está o problema logo para facer eso? Cal é o problema? Cuestión de prioridades. É prioritario gastar en pouco, non? E encima como se gasta, claro. Di Toni, non, en festas, tanto non. Joder, se empezamos a mirar as festas, o problema é que vos distribuídos festas durante todo o ano e non hai Dios que faiga un control deso. Gustaríanos un día que nos trouxerades os datos totais do que organizades en festas. Non? Claro, en festas incluso para dar de comer gratis, que eso xa apaga e vámonos. Non? Damos de comer gratis. Non? Bueno, e despois di Toni que o veciño pois, tería un gasto de 1.070 euros ou de impositivo, bueno, non, porque está en Endesa, tal, joder. Si isto se recauda para gastar desta maneira, eu creo que estades equivocados. Creo que estades equivocados. Que hasta agora a xente vos foi dando os votos e tedes maioría absoluta, bueno, eso non pode negar ninguén, é evidente tamén, non? Ora, iso non quere decir que teñades carta blanca para gastar como que irades, tampouco, non? O que sí, xa digo, nos gustaría deixar de manifesto aquí como gastades, e isto é como gastades vos, e estamos falando de 4.600.000 euros. Hai concellos no país que non teñen ese orzamento. E o voso é extraordinario, a maiores de... Non? 4.600.000 euros en rebacheos que fan falta, en beirarrúas que fan faltas, en adoquíns que fan falta, pero que é o gasto que debe de ter un concello ordinariamente durante todo o ano. Non é un gasto fora do normal. E si nos gustaría que dunha vez por todas empezarades a tirar proxectos que si son productivos e que ademais son necesarios tamén para este Concello. Creo que a demanda que tedes deles é evidente. Non é unha demanda do BNG, sino que é unha demanda veciñal, non? Desde fai anos.
Ben, Kiko, esa é a túa visión, a túa exposición, faltaba máis, e, bueno, pois, perfecto. A ver, quen xa compre, pois que xa compre. Lícito, honesto e hasta, bueno, non sei se ético, pero, bueno, cada un. É obvio que nosotros somos os primeiros interesados en levar para diante un xeriátrico, por exemplo. Por que non se vai máis rápido? Por que non se ten feito xa? Pois porque non é nada fácil, é obvio que non é nada fácil, porque se fora chegar, encargalo e que o fixeran xa estaba, pero estamos falando de proxectos, como ben sabes, que son moi complexos, falamos sempre do mismo. Tardamos moito en facer as cousas, pois sí, obvio que tardamos moito, ojalá, que podesme creer que dormiríamos moito máis tranquilos, se puidéramos facer as cousas máis de camiño, máis de contado, facer os proxectos que temos orzamentados cada ano e que se fixeran ese mismo ano, sin ter que leválos colgados un ano e o mellor 2 e o mellor 3. Eso que dis ti, hai unha parte de verdad, que sí que é así, pero eso é como dicir, no, é que non, o equipo de goberno funciona así porque lle gusta funcionar así. É obvio que non, Kiko, é obvio que non, porque se levábamos no primeiro programa que nos presentamos ás eleccións un xeriátrico é porque sabemos que é necesario, porque queremos leválo a cabo, porque vamos a leválo a cabo, que o vamos a levar a cabo. Por que non facemos máis rápido? Pois porque é complicado, é moi complicado, as circunstancias non axudan, é moi complexo. Pero, bueno, o que teño claro é que nosotros vamos a levar a cabo adiante un xeriátrico. Podesme preguntar, dime cando vades empezar as obras? Pois ojalá puidera ser dentro de 3 meses. Seguramente non vai ser dentro de 3 meses, hai que ser realistas. Pero que estamos traballando moito e moi intensamente para poder leválo a cabo, non dudes, e evidentemente, andando o tempo, se irán vindo resultados. É obvio que a todos nos gustaría que as cousas foran máis rápido. En canto ao que fas ti sempre, decir que se as festas son moito ou pouco, non digo nin que sean moito nin que sean pouco. Non sei se son moitas ou poucas. Tamén ti dis, gustaríame ver un extracto de todo o que gastades. Claro, pero haberá que ver tamén que é o que consideras ti festas. Porque, claro, dentro dese concepto podes englobar moitas cousas, e o mellor non todos son festas. Pero claro, é moi fácil dicir festas, poñerlle a mayúscula e largar unha gran cifra, pero bueno, non hai nada novo neso tampouco, se nosotros somos previsibles, vos tamén, nese sentido. Entón, bueno, é moi fácil lanzar cifras gordas e poñerlle festas ou, en fin, o que se queira. O que está claro é que, repito, o que hai neste Concello, volvo antes, que creación de emprego, calidade de vida, servicios, todo eso hai que poñelo en valor e todo eso requiere de unha xestión administrativa e requiere de unha cantidad de traballo enorme para que despois, digamos, o nivel de servicios ao cal disfrutamos todos os veciños das Pontes este aí. E, sobre todo, cando se compara, pois, que non fai falta irse máis lonxe que a Villalba, ou a Narón, ou a Ferrol, onde queira. Xa poño cidades máis grandes que as Pontes. O nivel de servicios, e Silvia, a ti me parece que te extrañas, pero conta a mellor o número de actividades deportivas que podes facer neste Concello. E comparas con unha cidade, e ao mellor non te sorprendes tanto. E falo solo deso, non falo xa de actividades culturales e de todo tipo. Pero eso é bon que seña así, que se pode facer así, porque eso nos dá calidad de vida a todos que estamos aquí e, por suposto, a todos os veciños. E iso fai, como lle explicaba antes a María, a mellor xente, un xubilado, un presubilado, que se vive aquí e resulta que non ten unha calidade, un nivel de servicios asitado, pois probablemente se iría a vivir a outro sitio. Entón, eso fixa a población, eu estou convencido de que sí, porque además sales á calle, falas con xente e hai xente que cho di que vive aquí porque está a gusto e porque hai un nivel de servicios bon, aceptable ou moi bon, e non necesita irse a outro lado onde proporcionen ese tipo de servicios. Eso é xestión? Pois tamén é xestión, e iso tamén estou seguro que genera ou mantén empleo, genera actividade económica no Concello, que nos gustaría que houbera outro tipo de actividades económicas ou de posibilidades. Claro que sí, neso estamos todos, volvo a decir, todos, vosotros e non sabemos que é complicado, E repito,
todo o que poidamos contribuir entre todos a poñer ideas en riba da mesa que faciliten todo isto, pois seguro que o agradecemos todos, e todos os veciños das Pontes, por suposto. Sí. A ver, a nosa consideración de festas, bueno, vámola a deixar aparte, porque se tuviéramos que considerar o que é festas para nós desde a perspectiva do vosso goberno municipal, igual acabábamos de camiño e decíamos que todo era unha festa, non? Probablemente, non? Pero, bueno, non vamos ir por aí, non? A ver, cando te escoito falar, a veces, Toni, parece que o Concello das Pontes, como administración local, empezou a funcionar con vos. Que chegachedes vos, montachedes un concello e empezachedes a prestar servicios. Non? Home, é certo que aquí se prestan un montón de servicios e que hai un montón de actividade. Iso non pode negar ninguén. Pero non é desde que goberno o PSOE. Non é desde que goberno o PSOE. Xa corporacións anteriores, incluso o BNG, xa prestaban eses servicios e xa había un montón de actividades tamén. Non? Home, igual cada un despois aporta un pouquiño máis, non? Pouco máis, seguramente. Non? Pero esas actividades levanse prestando fai moitos anos e as situacións económicas eran distintas tamén. Pero vos estades tendo posibilidade de gasto extraordinario de 4 millóns e pico de euros, 5 millóns de euros, a maiores, Toni, a maiores de prestar esos servizos. E o que estamos dicindo é que eses cartos que tedes aí, esos 5 millóns de euros, 4 millóns e pico de euros, se deben de gastar noutro tipo de investimento. Noutro tipo de investimento, non? Claro, é que nos gustaría facelo moito máis así, pero é que non empezáchedes. Non empezáchedes. A ver, claro, xa sabemos que os tempos para vos son distintos, moi relativo, non? Levou vos facer un circuito de cars, pois eu recordo que empezamos a campaña dos municipais do ano 2011, debeu de ser, non? E puxechedes o carteliño ali e ainda o inaugurachedes outro día, pero ainda non está rematado. Non? Ainda non está rematado. Claro que vos levou tempo. Oye, porque ese mismo tempo igual o podía levar tamén o xeriátrico. E cando empezaches co circuito de cars, podías ter empezado tamén co xeriátrico. Non? Por exemplo. Ou é prioritario para vos o circuito do cars antes que o xeriátrico? Se é unha cuestión de prioridades e a establecedes así, bueno, pois decídeo claramente, non? Pero podesnos decir que fixechedes para cumprir con esa promesa electoral do xeriátrico? Ou para cumprir co compromiso adquirido en pleno de desenvolver tamén o proxecto para discapacitados? Que non sepamos non tedes feito nada. Nun pleno outro día dixeches que tiñedes iniciado xa a autorización na Xunta para unha competencia impropia que era o do xeriátrico. Vale, moi ben. E iso impide ir facendo o xeriátrico? Para nada. Hai outros concellos, gobernados tamén polo mismo PSOE, non? Que xa teñen edificio. E que o que están facendo agora é outro tipo de xestión, é dicir, dando de alta as empresas para poder dar ese servicio, non? A Diputación de Lugo non che vou contar, espero que non che teña que contar eu a ti, cantas edificios para xeriátricos se deben desenvolto aí. Cantos. O último xa che dixen, para o alcalde de Becerreá, que creo que foron 5 ou 8 millóns de pesetas, o que lle deu a Diputación de Lugo para facelo, non? Bueno, coño, aquí incluso non fai falta nin ir a pedir os cartos, xa os hai. Hai terreos, hai proxectos a esgalla para un mismo centro xeriátrico, 3 distintos. Joder, podemos escoller incluso, non? Pero que non tedes feito nada. Nada. Entonces, unha cousa é que os temas leven tempo e outras cousas é que o tema non se empece. E creo que vos estades en esa parte, que non sodes capaces de comenzalo. O que non sabemos é o porqué. Porque sí, tamén coincidimos en que a todos nos gustaría que isto fora para adiante. Pero que vos tedes todo a voso favor para facelo. E non facedes. É obvio e creo que, vamos, non me gusta, non son eu de andar alardeando por aí do que facemos. Igual peco igual de defecto neso. Pero o que teño claro é que é obvio que a mí non se me ocurre decir que aquí isto inventamos nosotros e o sistema inventamos nosotros, pero sí é evidente que desde que chegamos nosotros as cousas cambiaron bastante. É dicir, a situación económica é a que é, pero tamén podía ser daquela. Sempre decimos que vamos a discutir, pero ao final nunca entramos ao fondo. Vosotros podíades ter unha situación económica tamén boa, e tú vestes outra. E iso non significa que tiñades unha situación económica que era precisamente por facer cousas. Tampouco fixechedes tantas cousas. E desde logo,
se non tiñades unha situación boa, a miña opinión é que era fruto da mala xestión, é a miña opinión, xa se digo que é unha cuestión personal, pero desde logo, non digo que seguro, o sistema non empezamos nosotros, pero o número de actividades que hai agora é moi superior, o gasto que podemos facer é moi superior, fruto, entendo eu, da nosa xestión, o precio que pagan os veciños, aínda que só seña froito da inflación durante 10 anos, é moito menor, e iso é fruto, repito, dunha xestión. E esos veciños, por moito que ti queiras explicar e darlle a volta, sábeno. Entonces, ojalá puidéramos ser máis ágiles. Por desgracia, e creo que as cousas, desde que gobernabades vosotros e gobernamos nosotros, ainda que só señan complexidade administrativa, variou bastante. Vosotros tiñades moita máis disponibilidade ou liberalidade a hora de acometer as cousas. Non había a fiscalización nin de lonxe que hai hoxe, e sábelo, podes ter rir o que queiras, pero vamos, podemos discutir os cambios que houve legislativos hacia o control e hacia atar as administracións locais, e sabémolo todos, por moito que o queramos negar, que non é nin por asomo, non permite a agilidade que había antes. Acabámoslo de ver, espero que non ocurra aquí, porque Madrid é a capital e nosotros somos unha aldea, pero acabamos de ver como interviron, entendo por cuestións políticas, o Ayuntamiento de Madrid. Espero que non nos ocurra o mismo, pero pode pasar, e iso na túa época non podía pasar. Entonces, entenderemos que as circunstancias non son nin por asomo as que había hai 15 anos. Cando falo contigo, dame a sensación esta de que ti falas do bocadillo de chorizo e eu falo de touciño, porque aquí, é dicir, que me estás contando ahora con eso en relación ca pregunta que che faigo do xeriátrico? Por que non fixeche de xeriátrico? Por que non tedes empezado? E ti salasme ca intervención do Concello de Madrid por parte do Goberno do Estado do PP. Bueno, pois moi ben. Que pasa? Que se empezas co xeriátrico aquí nas Pontes, vai vir Montoro a intervirte? Sí? Porque empeces co xeriátrico. Bueno, está ben, hombre, está ben. O xeriátrico, evidentemente, se ti dis que hai 3 proxectos, por algo será. É dicir, claro, que resulta que facemos proxectos para facer ver que facemos. Bueno, esa é a tua opinión, Kiko, esa é a tua opinión. Eu dígoche, é obvio que somos lentos. Ojalá puidéramos ser máis áxiles, pero é obvio, e os veciños o saben, que aínda que seamos lentos e tardos, cumprimos as promesas. E a do geriátrico vaise cumprir. Está en marcha e iremos dando conta. Si puidéramos empezar en 3 meses, oxalá, pero xa che digo, ahora, e prefiero ser honesto, que non vamos a conseguir empezar o geriátrico en 3 meses. A ver se en 6 ou 9. Pero que vamos a empezar? Eso vamos, cho garantizo. Non sei o valor que ten a miña palabra, pero bueno, o que teño claro é que nosotros o que prometemos cumplímolo. Lento, tarde, bien, pero cumplímolo. Bueno, aclarado isto, que efectivamente vai a ir adiante, o xeriátrico se non se fixo antes foi porque no aire non se pode facer, obviamente. Non, hai que facelo nun terreno e hai que buscar e conseguir ter ese terreno e logo ter os permisos e ter todo en condicións. Pero, bueno, che decía Toni, o geriátrico vaise a facer, vaise a levar a cabo e esperemos que máis rápido que tarde e polo menos telo avanzado ou comezado xa antes de que acabe esta legislatura. Facemos moitas inversións. Permítesme solo un momento con isto que estás dicindo. Sí. Non, é que, a ver, preocúpame tamén, non? É que non temos o terreo, hai que preparar o terreo, coño. Non che estou dicindo eso, estou che dicindo, tú preguntabas por que non estaba feito xa, que porque non se levara a cabo o xeriátrico, eu che dixen que son cousas que hai que solucionar, que non se pode facer no aire, que hai moitas cousas que tramitar e moitas dificultades ás que facer fronte ata poder chegar a ter todas as condicións óptimas para poder levar a cabo o proxecto. E en eso estamos agora, e que espero que en breve poidamos empezar e antes de que acabe esta legislatura. Decías de que non se acomete, que todos son festas, que non se acometen inversións, home, están na calle. O sea, vense todos os días e calquer veciño ou veciña das Pontes pode ver as inversións que se levan a cabo. Como moi ben che decía Toni tamén, probablemente nunca chegaremos a un acordo no que para vos son festas e para nós son promoción económica ou desarrollo
económico e social en As Pontes. Entón, pero, bueno, en calquer caso, se tes algunha dúda ao respecto, pois ao millor conviría que lle preguntaras pois ao texido comercial ou, por exemplo, por poñer un exemplo, non? O texido comercial das Pontes ou o texido hosteleiro. Bueno, pouco máis que añadir. Son, sin duda, pareceres distintos e son, sin duda, tamén maneiras de actuar distintas. Non sei cal será mellor. Obviamente, para nós, creemos que é a adecuada e que facemos o que temos e que temos que facer e o que debemos de facer. Pasamos, entonces, a votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto. Non sei onde puxen a orden do día. Pasamos ao punto número 13, que é aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal número 1, reguladora do imposto de bens inmobles. Sí, neste caso trátase dunha modificación nun punto do artigo 2.9, como fixemos en outras ocasións, digamos, cando o tipo impositivo perxudica a determinados colectivos, ben sean empresariais ou veciñais, porque tiñan o tipo impositivo de 1,1%, o que facemos é subir o umbral, digamos, a partir do cal se empeza a pagar 1,1%, digamos, para que ese colectivo pague o mismo que paga o resto dos vecinos. Entón, neste caso, trátase de o tipo de gramame imposto sobre os bens inmobles referido aos bens inmobles urbanos que teñen o uso de almacén ou estacionamento, variar, se antes tiña un umbral a partir de 200.000, a partir do cal pagaban o 1,1%, se sube hasta 350.000 euros. Entón, esos de 350.000 euros para baixo pagan o 0,46 e de 350 para arriba pagan o 1,1%. E no que se refiere a esta modificación, digamos, é o que se modifica neste caso. Xa fixemos en outras ocasións, xa modificamos, digamos, deste listado, prácticamente todos modificando os umbrais a partir do cal se empeza a pagar o 1,1%. E, digamos, é o que sometemos a aprobación, subir o umbral de 200.000 a 350.000 euros neste caso. Intervencións, Manolo? Sí. Bueno, yo voy a votar a favor porque toda bajada de impuestos me parece positiva, evidentemente, por muchos motivos, ¿no? Pero sobre todo por el incentivo que se le puede dar a la actividad económica, que es bastante necesaria en este pueblo. Pero aprovechando este punto y después del debate que os habéis metido hace un momentito, yo creo que si hubiéramos hecho un presupuesto más ajustado a la realidad desde el inicio, en el que incluyera todas esas partidas que hacemos todos los años y que no tenemos necesidad de meterlas en créditos, en modificaciones de crédito, sino meterlas en el presupuesto desde un principio, tendríamos más claro qué vamos a hacer durante el año y además encima se lo transmitiríamos a los vecinos. ¿Por qué saco a colación esto? Porque, oye, lo de que un presupuesto se modifica lo sabemos todos, que puede sufrir variaciones lo sabemos todos, pero estamos hablando de que partimos siempre de un presupuesto que va a sufrir variaciones en un tercio. O sea, eso, desde mi punto de vista, es una barbaridad. Es una barbaridad, sobre todo por la incertidumbre económica que lleva consigo, no solo para el concello, sino también para los administrados, ¿no? Y además, porque si lo hubiéramos hecho bien desde un principio, y viendo que los proyectos aquí de inversión son lentos, pues a lo mejor podríamos optar por otras medidas, como puede ser aprovechar una modificación del IBI, que hacemos en este caso, pues para hacerla mayor. O sea, para corregir, o por lo menos para corregir la elevación de los valores catastrales que hubo a instancia del concello. Entonces, oye, si no tengo proyectos, o si sé que los que tengo los voy a desarrollar de forma lenta, pues por lo que sea, ¿vale? No voy a entrar a eso.
pues por lo menos aprovechar ese desfase, no en gastar o a ver en qué gasto, que son decisiones que parecen más bien a salto de mata, sino en mejorar la fiscalidad del vecino, que al mismo tiempo pues puede ser una de esas políticas para fijar y atraer población y actividad económica. Bueno, Manolo, con respecto a esto, lo único que tengo que decir es que, bueno, está bien que me digas tú esto cuando, a ver, yo la preocupación fundamental que tengo, y estos días sobre todo vienen muchos vecinos a verme por el tema de que les han dado de alta bienes inmuebles o les han subido la valoración catastral de determinados bienes inmuebles, pero además de una manera importante, que viene derivado por el famoso catastrazo, que hay muchos vecinos que pensaban que cuando les llegaba la multa, que aunque en la comunicación viene tasa, en realidad es una multa de 60 euros, pensaban que con eso ya estaba, y ahora resulta que les viene el recibo y se dan cuenta de la dura realidad. Y eso, permíteme, pero eso lo ha hecho el gobierno de tu partido con carácter general para todos los ayuntamientos de España, que nos podía haber dado la opción a los ayuntamientos de decir, oye, pues ¿en qué ayuntamientos quieren llevar adelante esto o no? No se ha dado con carácter general. Y esa es la distorsión o la preocupación mayor que tienen algunos vecinos que se han encontrado con el susto de tener recibos a mayores o los recibos que tenían, en algún caso hasta doblarse, como he visto ayer a una persona que vino a mi despacho. Entonces, a partir de ahí, yo lo que tengo claro es que los tipos impositivos que tenemos aquí en este concello, con lo que respecta al IBI, no los hemos tocado al alza jamás, se mantienen los mismos que había ya cuando llegamos nosotros al gobierno. Hemos elevado los umbrales para que gente que antes pagaba el 1,1 ahora pague el 0,46 y hemos implementado todas las bonificaciones que eran viables para aplicar en este concello, con lo cual, en fin, no tengo mucho más que decir. Sí. Bueno, independientemente de que no hayas tocado los tipos, vuelvo a incidir. Si yo hago un presupuesto más serio, más conciso y llego a la conclusión de que voy a tener remanente, pues desde mi punto de vista una de las opciones sería, evidentemente, mejorar, hacer más atractiva la fiscalidad local para fijar población y atraerla y atraer sobre todo actividad económica. Respecto al catastrazo, es una medida del Gobierno central, he dicho aquí varias veces que no la comparto, todo lo que signifique subir impuestos, salvo casos muy excepcionales, no lo voy a compartir nunca porque significa dinero en la administración en vez de en el bolsillo del ciudadano, y prefiero que esté en el bolsillo del ciudadano, con lo cual no la comparto. Yo te lo vuelvo a repetir por si acaso. Y después, oye, independientemente de eso, aquí ha habido, este concello ha solicitado 2 veces que se modifiquen esos valores catastrales, ¿vale? Entonces, ojo, no estamos optando por eso. Yo lo que estoy sugiriendo es, prefiero que en vez de hacer gastos a golpe de mata, pues digamos, oye, no, mira, lo que vamos a hacer es reducir los ingresos porque prefiero que el dinero esté en manos del contribuyente y no en manos de la Administración. Con lo cual, vuelvo a lo que es principal en este punto. Habría aprovechado la modificación en la ordenanza del IBI para volverlo un impuesto más atractivo, para fijar población y para mejorar la fiscalidad del vecino. Con respecto a la modificación del IBI para hacer más atractivo, cualquier vecino de Aspontes que compare el tipo impositivo con el urbano con prácticamente la totalidad de la provincia, o si quieres con prácticamente la totalidad de Galicia, o sea, tenemos el tipo impositivo o el más bajo o de los más bajos con diferencia. Te animo a que lo compares. Y eso los vecinos lo saben, porque pues habrá gente que tenga pues alguna tierra en Roupar, otro la tenga en Villalba, otro tenga un piso en Miño y otro lo tenga en Narón, en Ferrol o en Coruña. Y saben que tanto en el IBI como en el resto de los tipos impositivos que hay en este ayuntamiento, son los más bajos comparativamente hablando. Y me da igual que compares con pueblos, ciudades o incluso pueblos de menor entidad o como quieras, da igual, es incomparable. Y eso la gente lo sabe. Entonces, está muy bien este discurso, lo podéis hacer y decir que aquí, pues que a lo mejor tenemos una presión fiscal elevada, pero no es cierta. El que tenga un vehículo aquí y pague el IVTM sabe cuál es la diferencia entre pagar aquí o pagar en Coruña, porque hay mucha gente que paga en los dos lados. Quiero decir, eso es así. Es decir, aquí tenemos los impuestos más bajos de la comarca, de la provincia y de Galicia, comparativamente hablando. Desde luego no estamos en el tramo superior, con lo cual, si eso sirve para fijar población, ya lo estamos haciendo. Y tenemos otra cosa mayores, que se hace desde que estamos nosotros aquí, que no actualizamos el IPC.
Con lo cual, cada año el ayuntamiento está metiendo más dinero en el bolsillo de los ciudadanos, en el recibo del agua y en el resto de recibos. ¿Por qué? Porque pues, si el IPC pues, del 2007 para aquí, no sé en cuánto, que variación pudo haber, un 14%, pues un 14% más que va al bolsillo de los ciudadanos. Y eso pasa desde que estamos nosotros aquí. Entonces, quiero decir, creo que en ese sentido no lo estamos haciendo demasiado mal. Sí, xuntos. Sí, bueno, xa falaches que queríamos trasladar a preocupación veciñal polo incremento do IBI, que xa falaches agora. A maiores, este é o punto 9, que é o almacén bens inmobles dedicados ao almacén e estacionamento. Está o punto 10 e 11, que son para oficinas e para espectáculos. Podestedes aproveitar tamén para subir, porque son exactamente o mismo, 200.000 euros e o 1,1%, para subir este tipo aos 350.000, igual que ahora. E comentar que hai dous informes desfavorables, un de intervención e outro de tesourería, pois ímonos a abster. Sí, en fin, hai informes desfavorables. Como verás, se pediu un informe económico da cuantificación, digamos, da medida. Se aportou ese informe e ainda así siguen sendo desfavorables. Entonces, ao final, quer dicir, o traballo administrativo aquí é demasiado, o sea, elevadísimo, é moi importante, e hasta cando o faz parece que non vale de nada. Entonces, bueno, o que teño claro que, digamos, a implementación desta medida non supón ningún perxuicio neste caso para o Concello, que o Concello pode asumir esta elevación de umbral a partir do cal se empeza a pagar o 1,1%, e nosotros evidentemente se a traemos aquí é porque a queremos levar adiante e entendemos que non supón, entendemos nós, temos a seguridade de que non supón ningún perxuicio para o Concello. Sí. Pero os outros dous puntos tedes previsto modificalos tamén? Repito, estes puntos se modifican cando hai perxudicados. É dicir, igual que se modificou o industrial cando había empresarios locales que estaban pagando moito máis do que entendíamos que debían pagar, pois evidentemente se modificou. Cando se modifica este umbrale porque hai veciños afectados que din, oiga, que eu estou pagando o doble que o que debería pagar. Entendemos que eso é así e facemos a modificación. Se non hai, digamos, queixas neses umbrales, non modificalos para que? Para quen? Me explico? Nosotros modificamos cando hai unha necesidade de modificación porque hai unha situación, digamos, entendemos injusta. Fixémolo así cando foi, penso que a terceira ou cuarta que facemos, cando hai perxudicados que entendemos que non deben de pagar ese 1,1%, sino que deben estar no marxen de todos, ou cando unha asociación de empresarios reúne os empresarios e nos din que PEMES deste Concello están sendo maltratados fiscalmente. Entendemos que eso é así e operamos, evidentemente, porque eso tamén axuda a fixar empleo, axuda a fixar población, axuda a todo isto. Entendes? Non se fan esas modificacións con carácter xeneral. É ao que me refiero. Igual que tampouco, cando implementamos as bonificacións na ordenanza, tampouco se poñen todas as que veñen na lei. Se poñen as que son viables. As que poden ser útiles ou válidas para os veciños. Sí, Benega. Sí. A ver, vamos a empezar por facer algunha pregunta, se a podes concretar. Según as túas cualificativos, en este caso hai 5 perxudicados, non? 5 contribuintes que estarían perxudicados porque se les está aplicando o 1,1. E coa modificación que vos facedes pasaría a quedar un único perxudicado, non? Eu imagino que cando tedes este número deles, 5, non? Teñen nomes e apelidos e vos conocédelos, e imagino que as queixas virían por aí, non? Se non, tampouco entendemos moi ben por que se fai isto, non? Entón, será se nos podías aclarar quenes son esos 5 que estarían afectados e, en todo caso, quen sería o que queda todavía afectado, non? Eu, como comprenderás, nominalmente non os conozo, non miro a quen pertenece o recibo, salvo que
o colectivo agraviado, ou que se sinta agraviado, veña a manifestárseme. Eu non vou, non faigo, non sei se era costumbre antes, eu non vou mirando quen hai detrás de que para operar a favor ou en contra. Nunca o fixe e nunca o farei. Eu entendo, no, Kiko, de verdad que non. Eu sei, pois neste caso, a mí pode vir un veciño a manifestarme a súa inquedanza, ou pode vir un colectivo como xa pasou, e manifestarme, reunirse e manifestar, aí sí sei quen son, pero eu non vou mirando quen hai detrás de cada recibo, entendo que non é. Tipo de pregunta, logo, cal é o motivo para facelo? Que motivación tuvechedes logo, se houve algunha queixa? Por que colledes o día 6 de outubro, facedes unha proposta que vamos a baixar esta parte e, ademais, vamos facer unha bonificación. O día 26 de outubro quitades o tema de bonificación, non sabemos de que vai, e agora quedades solo con esta de aquí, non? 26 de outubro, por certo, esta modificación non vai entrar en vigor hasta o 2019. É dicir, o ano que ven, estos 5 aínda van a seguir sendo perxudicados tamén, non? Según o teu cualificativo. A ver, pois, podes nos decir que motivación tivechedes para iniciar este expediente tan a última hora? Fai as modificacións cando sabe ou é conocedor dun problema. Eu que non, repito, eu non vou cribando o padrón, os recibos, e vendo hasta aquí pagas máis, hasta aquí pagas menos, que nin se me ocurre nunca, nin o vou facer. Eu, cando son conocedor dun problema, entendo que non é xusto e se fai unha proposta, que non sei que che pode decir. Estás dicindo, cando son conocedor dun problema, bueno, pois como fuche conocedor do problema? Que se me traslada. Pero trasladache un perxudicado, non? Un perxudicado ou un compañeiro. Sí. Un compañeiro, bueno, pois pasa isto. Bueno, pois... A ver, hai 5 casos, entonces non podemos saber que 5 casos son, non? Pero que non sei eu. Entón non che pode decir, podémoslo averiguar, quero dicir, se é importante eso, se é importante o nome que hai detrás, pero que eu eso, xa digo, para min, eu eso non o fixe nunca, eu non miro quen hai detrás das cousas, para ver se opero ou non opero, se paro ou non paro, pero non me parece ético, eu non fai. Bueno, as outras modificacións que fixeches, dixeches ti mesmo que foran a instancias de parte, é dicir, que chegaran os perxudicados e che dixeron, claro, en este caso non foi así entonces, non? Foi, a ver, un compañeiro ou compañeira me trasladou a problemática. E a ese compañeiro ou compañeira que lle trasladou? Imagino que sería algún dos afectados. Vale, pero non sabemos quen. Bueno, igual, perfecto. O que sí vamos a decir, decir claramente, como pon nos informes tamén, que isto, polo período no que se vai a tramitar, non vai a dar tempo de aprobalo antes do día 1 de xaneiro do ano que ven, co cal non vai a entrar en vigor hasta dentro dun ano, non? É dicir, que o ano que ven a ordenanza da contribución vai a seguir exactamente igual. Falando do tema de perxudicados, como ti dis, non? A ver, o discurso que das de que o tipo de interés levades sin tocarlle e que dos máis baixos e tal, é correcto, pero ten trampa. Ten trampa. Ti sabes a trampa. Ti sabes a trampa porque fuches que na motivou, non? Que na levou adiante. Que foi que coa disculpa do tema do Estado, do goberno de Rajoy, en 2012, a partir de 2012, empezaches a subir o valor catastral. Vos pedíchedes o aumento do valor catastral e máis, sin saber canto era o aumento, sin saber canto iba a ser o aumento. E incluso, xa fora da medida de Rajoy, continuáchedes con el e o último ano que o tiña despedido, renunciáchedes a él. Eso a que nos leva? Pois lévanos a que, se comparamos o 2011, que foi o último ano antes de aplicarse a medida Rajoy, hasta o 2017, que é este, a un veciño ou unha veciña do casco urbano, suponlle que o seu recibo da contribución subeulle un 25%. Un 25%. Logo, sí que sube a contribución. Sí, non me vale el tipo de interés, el tipo impositivo non le toco. No, pero estáse tocando de outra maneira, porque o veciño paga máis. Pero paga máis. E, ademais, con outra dato negativo tamén, que non só vai a pagar máis no Concello, vai a ter que pagar máis noutras administracións tamén. E iso tamén o sabes. E, ademais, dáselle un valor catastral ás vivendas, aos edificios, que están fora do que é o precio de mercado. Fora do precio de mercado.
E para que? Pois eso nos gustaría saber. Por que é que o Concello ten necesidade de ingresos? Acabamos de ver que non. Non somos capaces de gastar no ano 4.600.000, non? Non somos capaces. Entón, para que queres ingresar máis? Non necesitas ingresar máis. Sin embargo, sí que subes a contribución. Sí que a subes. Non? E xa digo, un 25%. Un 25%. Que non é pouco, non é o IPC. Non é o IPC. Non? Aí suba. Logo, nós faríamos xa unha proposta directamente, xa que dis que acolles de bon agrado as propostas, nós vamos facer unha proposta. A proposta sería que retires do orden do día este punto, porque non vas a perxudicar a ninguén, xa digo, hasta 2019 non se iba a poder aplicar, polo tanto, temos tempo para estudialo e que analicemos na Comisión de Facenda non? As posibles modificacións que hai que facer na contribución para compensarlle aos veciños e ás veciñas o aumento que fixéchedes dese 25%. Hai forma de compensalo, xa o sabes. Nós fixemos unha proposta nunha ocasión, salíanos un tipo impositivo raro e te dixeches que non sabía moi ben de onde viña esa cifra. Bueno, pois era coa intención de compensar. Nós non vamos a poñer ora o tipo impositivo. O que decimos é, fagamos Comisión de Facenda, analicemos a posibilidade e se eso se pode facer, temos tempo, temos tempo. Podémoslo tramitar no ano que ven, en todo o ano que ven, menos o último trimestre para que nos dé tempo. Pero podémoslo facer. E xa digo, non estás perxudicando a ninguén, nin a estos 5, nin aos 4 que se dirían beneficiados, porque hasta o 2019 non se vai a poder facer. Non vou a retirar a proposta de orde do día, digamos, o marxe de umbral, pois queda fixado e non pasa nada, pode ser retocar cantas veces se queira, quero dicir, a retirada non ten sentido para mí, non vou retirar. Pero, bueno, da exposición que fixeches hai que contalo todo tamén, porque tamén contas o que che parece e o que non. Ti sabes perfectamente que durante 3 anos, se non recordo mal, había 2 opcións. Retocar o valor catastral dos inmobles ou subir o tipo impositivo ao 0,60. Ao 0,60. 50, 60, que penso que ao final, bueno, 0,50. Co cal, tamén se perxudicaba linealmente aos veciños. Isto xa o tratamos en pleno varias veces durante a aplicación daquela medida e ti decías, claro, pero ao millor debíamos ir ao tipo de 0,50 en vez de subir os tipos porque eso queda fixado. Son dúas maneiras de velo. Evidentemente, eu este tipo de decisións non as tomo botando unha moneda ao aire ou a ver como me levanto ese día. Durante a aplicación desas medidas, que, repito, viñan impostas, había que tomar unha decisión, ou unha ou outra. Non era que o Concello decidira subir o IBI, sino que tiña que escoller entre unha medida mala e outra tamén mala, ou entre unha mala e outra peor, pero naquel momento un non pode saber cal é a mala nin cal é a peor. Entonces, que é o que se fai? Pois eu falo cos técnicos de xestión tributaria e me dicen para o ano a menos mala é esta, e é que se adopta. Despois, claro, a toro pasado, co tempo, se pode saber se era mellor unha ou outra, pero daquela se adoptou unha medida, repito, que nos viña imposta pensando no interés dos veciños. Medida que viña imposta pensando no interés dos veciños. E iso foi o que se fixo. Ahora, reunirnos para falar das posibles medidas, reunímonos sin ningún problema, pero xa digo, a hora de explicar as cousas hai que explicarlo todo, E de moi bo agrado explicaría. Daquela discutimos moito de matemáticas, Toni. Cando estaba desfacendo, discutimos de matemáticas, pero, bueno, non fun capaz de facerche ver o criterio matemático. O problema era que, como ti acabas de decir, ti mídalo ano a ano, para cada ano, e non pensas no seguinte ano. Facíalo nese ano nada máis. Pero, bueno, ahora non vou a discutir ese aspecto xa, que para min xa estaba claro daquela, e, ademais, intentei facer chover e non fun capaz. Pero témolo agora en riba da mesa. Si vos, en ese momento, acudírades á suba do tipo de impositivo que marcaba o Goberno do Estado, ese 0,50, o valor catastral non se lle tocaría. Polo tanto, a medida só se podría levar a cabo provisionalmente durante 3 anos, que foi 12, 13 e 14, nada máis.
vale? E desaparecería. Pero ca túa actuación, ca vosa actuación, o que conseguiches foi estabilizala. Pero, ademais, estabilizala incluso fora do período temporal que marcaba o Estado. Porque vos, repito, non fixeches no 2012, fixeches no 2013, no 2014, no 2015, no 2016 e no 2017. No 2017 renunciáchedes, pero xa tiña despedida tamén. Non? Claro, e decías fai un cacho tamén, tiñamos claro o que iba a pasar. Non tiñades claro, Toni, porque, repito, cando ti pedías o aumento do valor catastral, pedíalo sin saber canto se iba a aumentar. Porque o tiñas que ter pedido en xunio, aprobabancho en setembro, e hasta que se aprobaran os orzamentos xerais do Estado, non se sabía canto se iba a subir. Co cal, vosotros aprobáchedes unha subida do valor catastral para os veciños e veciñas sin saber de canto. Sin saber de canto. Foi a posteriori cando soupéchedes. Logo a medida era temeraria, contraria moitas veces a ese principio que ti sempre expós de precaución. Foi temeraria. E, ademais de temeraria, estamos vendo que foi errada. Errada. Porque o resultado, repito, é un aumento do 25% na contribución. No recibo que pagan os vecinos e veciñas. Vale? Solo no Concello, con efectos fora do Concello tamén. Esa foi o resultado da vosa xestión. Repito, que retires o asunto do orden do día de hoxe non vai a perxudicar a ninguén. A ninguén. A ninguén, porque hasta 2019 isto non vai a entrar en vigor, non vai a perxudicar a ninguén. Sin embargo, podes beneficiar a todos, non a un, non a 4, a todos e a todas aquelas que teñen que pagar a súa contribución. Iso sí que o podes facer. Repito, Kiko, non vou retirar o asunto do orde do día, porque precisamente como non perjudico a naide, nada malo pode pasar aprobando esta elevación do umbral, sino que, bueno, habrá veciños afectados positivamente. Segundo, en canto que ti dis da suba da contribución, volvo ao mismo. É moi fácil agora a toro pasado decir, joder, pois teñamos que ter feito así, teñamos que ter feito asá. Repito, procuramos, polo menos no meu caso e no dos meus compañeros tamén, non facer as cousas ao chou ou a ver por de onde sopla o vento. É dicir, nos informamos e técnicos ten a casa, o ayuntamiento, para decir ou para opinar sobre cal medida era menos gravosa. Agora, claro, con varios anos de perspectiva, dixo, pois a mellor era dentro, unha era mala e outra peor. Pero, repito, foron medidas que nos viñan impostas, había que optar, e se optou tratando de coller a medida menos mala. Ahora, claro, co tempo, é evidentemente máis fácil velo, pero daquela, e para iso estamos aquí, que para tomar decisións, había que tomar unha decisión entre unha mala e outra peor, pero sin saber cal era nin a mala nin a peor. E repito, medidas que viñan impostas. Ben, procedemos á votación deste punto. Entonces, votos a favor? En contra? Abstencións? Bueno, acabado entón esa parte dispositiva, pasamos á parte de control. Había mocións, o punto 14, había mocións. Había dúas mocións presentadas, unha polo noso grupo, o Partido Socialista, e outro polo BNG referente ao día 25 de novembro, o Día Internacional contra a Violencia de Xénero, que falamos para retiralas e proceder despois a unha declaración conxunta, unha declaración institucional conxunta. Pasamos á seguinte, que é unha moción presentada polo Grupo de Xuntos por as Pontes, que é o rexeitamento da Lei 5/2017 de 19 de outubro de fomento da implantación de iniciativas empresariais en Galicia. Sí. Votamos antes a inclusión na orde do día. Votos a favor? Sí, Pellón. Bueno, bo día. Esta moción vai polo rexeitamento da Lei 5/2017 de 19 de outubro, que se aprobou de fomento da implantación de iniciativas empresariais en Galicia, que se aprobou o 19 de outubro. Paso a ler a exposición de motivos. A Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais que aprobou o Partido Popular pola vía de urxencia no Parlamento Galego
que ten un bo nome, lonxe de ser unha disposición xeral para a planificación e dinamización económica do tecido empresarial e productivo, reduce garantías nos trámites ambientais, rebaixa o réxime de protección do patrimonio, mingua a participación da cidadanía e dos concellos nos trámites ambientais e de autorizacións previas de proxectos. En resumo, constitúe unha norma flexibilizadora de liberalización e desreguladora das políticas mineiras, enerxéticas e forestais en Galicia en favor dos intereses privados. Malia falar de participación social e para acadar a súa aprobación, o Partido Popular utilizou o procedemento parlamentario de urxencia para excluir o trámite de consulta previa e participación pública e para limitar o propio debate parlamentario da mesma. O texto presentouse como proposición e non como proxecto de lei, eludindo dese xeito ditas consultas públicas e informes previos. Ademais, utilizou a vía de urxencia para reducir a metade os prazos de debate parlamentario e de presentación de emendas. Mesmamente, as emendas do Grupo Parlamentario do PP á súa propia proposición de lei para subsanar erros maiúsculos do texto orixinal incrementaron a liberalización e desregulación dos sectores económicos. Baixo a fraudulenta motivación de fomentar a dinamización, a competitividade da economía galega e o fomento de iniciativas empresariais, o que se introducen por detrás son cambios trascendentais na normativa xeral dos sectores mineiro, eólico e forestal, nunha disposición normativa que se converte dese xeito nun totum revolutum, que evidencia a falta de planificación mesmo normativa do goberno galego en ditos sectores. Sectores todos eles de grande impacto ambiental e paisaxístico na ordenación do territorio, nos que estamos lonxe de acadar un modelo de desenvolvemento sustentable basado en criterios económicos, sociais e ambientais. Moito máis cando, como é o noso caso, os niveis de protección da ordenación ambiental do noso territorio están ben aloxados do que o país precisaría, como é o caso da Rede Natura ou outras figuras de protección ambiental. A expansión do modelo forestal basado na liberalización e o amparo dos monocultivos madeireiros e de biomasa que incrementa o risco de incendio, a proliferación de proxectos devastadores de minería, así como de instalacións de xeración e distribución eléctrica vinculadas ás expropiacións express son consecuencias esperables da lei que se acaba de aprobar. Do mesmo xeito, mentre se liberalizan trámites para o aproveitamento eléctrico, non só se renuncia e se apraza sine die a revisión do Plan Sectorial Eólico de Galicia, senón que as áreas de reserva e as áreas de conservación, así como as súas franxas paralelas, pasan a ser consideradas áreas de desenvolvemento eólico. A ampliación do ámbito territorial do Plan Sectorial pola porta de atrás. A proposición de lei representa un agravio comparativo e un tratamento desigual favorecedor das grandes operadoras nos mercados, en detrimento da pequena e mediana empresa e do propio tecido de economía social. Mentres que o obxectivo é abrir o camiño dos grandes beneficios ás empresas do oligopolio eléctrico, ás corporacións mineiras e ao lobby forestal. As iniciativas locais de pequenas e medianas empresas, así como as diversas formas de economía social, nomeadamente as cooperativas radicadas no territorio, creadores de máis emprego e con maior e máis diversificado impacto social, atopan a diario todo tipo de atrancos administrativos, limitacións ou insuficiencia de axudas, e serán as damnificadas pola declaración de utilidade pública dos grandes proxectos e a propia liberalización e flexibilización de trámites de todo tipo que levan asociadas. Facilita os procesos de expropiación forzosa e reduce a autonomía municipal ao facer máis sinxela a consideración de determinados proxectos industriais como estratégicos, con menor control urbanístico, declaración de utilidade pública e de incidencia supramunicipal. O artigo 16 desta norma reduce de 50 a 20 millóns de euros o volume de investimento mínimo necesario para que un proxecto sexa declarado estratégico e de 250 a 100 os postos de traballo directos creados ou que simplemente precisen dunha especial necesidade de solo, non dispoñible coa oferta existente. Reduce tamén os plazos de consulta aos concellos, dificultando aínda máis o traballo de técnicos municipais que sofren as consecuencias dunha plantilla forzadamente mermada polas disposicións do Goberno do Estado. Ameaza o patrimonio cultural dos nosos montes porque fai prevalecer o aproveitamento industrial fronte aos tradicionais e comunitarios. Permite a corta xeneralizada onde antes se precisaba permiso e suprime a necesaria autorización de medio ambiente para os aproveitamentos madeireiros en zonas protegidas, reducindo de facto os niveis de garantías de protección ambiental das zonas de espazos protegidos, inclusive os da Rede Natura.
é a previsión dunha única nova planta de compostaxe. A fracción orgánica dos residuos urbanos pon de manifesto a renuncia fáctica ás propias previsións ao respecto no vixente e actualizado Plan de Residuos de Galicia. O novo réxime relativo á xestión, mantemento e conservación das áreas empresariais supón un desapoderamento de competencias municipais na materia, ao limitar e condicionar as potestades do planteamento respecto das entidades urbanísticas de conservación. En segundo lugar, e como efecto derivado, a traslación á facenda municipal de custos de mantemento de ditas áreas. Do mesmo xeito, contrariamente ao nivel de detalle do resto da proposición de lei, a previsión de mecanismo de mellora do financiamento daqueles concellos que incorporen medidas de apoio á implantación de iniciativas empresariais queda nun simple enunciado e na maior das indefinicións, sen máis concreción que a súa remisión ás leis de orzamentos. En resumo, esta lei do Partido Popular aposta por un modelo extractivo de escaso valor engadido e despreza un modelo económico, social e natural sustentable. O espolio dos nosos ben naturais comuns e o espolio do noso futuro, o sacrificio de garantías ambientais e dereitos sociais é unha hipoteca para as vindeiras xeracións. Apostamos por un modelo económico sustentable e democrático que protexa o noso medio ambiente e patrimonio para o futuro. Apostamos por actividades que xeren máis valor engadido, máis emprego e de máis calidade. Non queremos máis beneficios para uns poucos a costa de que os demais soportemos as súas consecuencias ambientais e económicas e opoñémonos a que se nos nega a participación na toma de decisións que nos afectan como cidadanía. E dende a administración local opoñémonos ao desapoderamento, limitación ou degradación das nosas competencias na ordenación das áreas empresariais e nos trámites de autorización ou avaliación ambientais. Por iso propoñemos os seguintes acordos para este pleno. Rexeitar públicamente a Lei 5/2007 de 19 de outubro de fomento da implantación de iniciativas empresariais de Galicia, aprobada polo Partido Popular mediante o trámite de urxencia e dificultando o debate parlamentario e a presentación de emendas. Segundo, demandar do Parlamento Galego a retirada ou derrogación da Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais por ser contrario aos principios de sostenibilidade e protección do medio ambiente, da paisaxe e do patrimonio cultural, por alentar un modelo social desigual e injusto e por limitar o dereito das administracións locais e da cidadanía para participar na toma de decisións sobre proxectos empresariais de especial trascendencia económica e social. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a planificar, programar e executar alternativas políticas económicas sustentables que garantan a preservación dos bens naturais, paisaxísticos e patrimoniais da Galiza, xeren rendas ecolóxicas e sociais e que impulsen iniciativas económicas locais creadoras de emprego de calidade. E cuarto, dar traslado ao presente acordo ao Parlamento de Galicia, grupos parlamentarios, así como a Xunta de Galicia. Esta é a lei que se conoce como de depredación. É unha lei que permite que ten unha boa enunciación co fomento da implantación de iniciativas empresariais, pero esconde o prezo ambiental, o prezo de descontrol que habería nesas iniciativas empresariais coa desregulación coa que se ven imposta esta lei. Bueno, evidentemente el voto del Partido Popular de As Pontes va a ser contrario a esta moción. Se trata de una moción que va en contra de lo que es una ley de implantación empresarial, cuyo objetivo no es otro que la llegada de nuevas empresas y la incorporación de nuevos sectores a la economía productiva gallega, ¿no? De todo lo que has leído, evidentemente, es una moción redactada en términos única y estrictamente ideológicos y no técnicos. Pero bueno, atendiendo a la redacción de la ley y diciendo por qué en este caso la defendemos, pues por los siguientes objetivos. Primero, la simplificación de trámites administrativos, que es uno de los grandes problemas que tienen los empresarios para poner en marcha iniciativas económicas. Lo que se trata es de que esos trámites administrativos se reduzcan lo máximo posible y al mismo tiempo los proyectos económicos puedan empezar a generar riqueza y empleo lo antes posible. Por otro lado, se persigue facilitar el acceso al suelo industrial,
no solo potenciando desde el ámbito económico, sino también ayudándolos a los concellos a poder desarrollarlo y, además, ofreciendo incluso posibilidades de financiación más blandas de lo que son habituales, ¿no? Por otro lado, también está claro que existe una serie de incentivos fiscales a la actividad económica, incentivos fiscales que se van a implantar desde el ámbito autonómico y además se incentiva a los concellos que también presenten sus propios incentivos económicos de la mano y con la ayuda de la propia Xunta de Galicia, de lo que es el Gobierno autonómico. Independientemente de las posturas sospechosas que Xuntos por as Pontes incluye en su redacción, yo creo que el principal objetivo es atraer e instalar empresas nuevas en Galicia, que es evidente que estamos necesitados. Necesitamos recuperar no solo la reindustrialización del país, cuando digo país me refiero a España, sino también la reindustrialización de nuestra comunidad autónoma, en un entorno de competencia, administrativa por parte de otras comunidades autónomas, en un entorno de competencia administrativa por parte de otros países que tienen frontera con nosotros, pero que incluso están conviviendo con el resto de la Unión Europea a la hora de atraer empresas que pueden ser deslocalizadas, una competencia administrativa, una competencia fiscal en la que tenemos que incidir para que las empresas no pongan su foco en lo que es la competencia vía salarial, lo cual no deseamos nadie. Además, sería un error en lo que respecta a la capacidad de atracción de talento, ¿no? En definitiva, yo creo que es una ley que incluso yo creo que podría haber sido más ambiciosa, pero que va a ser capaz de atraer actividad económica, sobre todo por el efecto de la liberalización. No existe desregulación, ¿vale? Desregulación significa eliminar leyes a cumplir y en este caso no existe desregulación, sí que existe liberalización, sí que existe flexibilización a la hora de implantar empresas y creo que eso es definitivamente positivo para Galicia y para cualquier administración que adopte una vía parecida. Sí. ¿Queres contestar ahora? Sí. Sí, gustaríame contestar que sí, que estamos de acordo en que as iniciativas empresariais en Galicia son unha cousa necesaria, pero tamén é necesario saber os riscos ambientais e que ese papeleo que di Manolo que lles axuda moito a non eso, pois é o que controla que a súa actividade teña ben regulada e que se faigan as cousas e que o precio que nos costa por exemplo, eu que sei, unha mina, que se falou aquí moito, dunha mina de algo, que se implantar esa mina, o custo que nos medioambiental e tal, o que nos... con esta lei non se sabería, porque se facería facilmente, sin prácticamente trámites previos. Eu creo que sí, son necesarias novas iniciativas empresariais, pero o custo ambiental tamén hai que valoralo porque é importante tamén para o futuro. Nada máis. Sí, bueno, a lo que estás aludiendo es a una rebaja, no tanto en los trámites administrativos como en los plazos, ¿vale? El que en determinadas actividades se implante esa declaración responsable previa, que ya ha sido beneficiosa en otras actividades, no significa que después la Administración no tenga que hacer su labor de control de la legalidad. Aquí de lo que se trata es de, oye, desde la Administración ya no te voy a declarar culpable antes de empezar. Por suposto, pero, bueno, as iniciativas empresariais que máis atrae isto sería, por exemplo, os eólicos na Rede Natura, que sería fácil, pois, en espacios da Rede Natura, pois, poñer eólicos, ou, por exemplo, na plantación de eucaliptos sin control, que tamén é unha actividade empresarial e tampouco necesitarías os permisos medioambientais e poderías plantar, pois, son dous exemplos, ou a minería en Touro, por exemplo. Es que dudo, en los ejemplos que pone, dudo mucho de que ese control ambiental vaya a desaparecer. Y después, por otro, lo que hablamos del eucalipto, ¿vale? que también es algo a que lo recurrís mucho, y a las plantaciones y a
y al sector forestal como fuente de riqueza, yo aplaudo la liberalización, independientemente de que tenga mi opinión sobre la plantación de determinadas especies. Lo que sí es cierto es que desde la Administración lo que tienen que empezar a contar es con el propietario. El propietario debe tener más libertad para decidir cómo explota su propiedad y ponerla en valor. Evidentemente con unos requisitos mínimos, pero tiene que tener mayor libertad. Y no coaccionársela. Y si nosotros, por el motivo que sea, y que fuera de interés general y además una calificación lo suficientemente importante como para que eso sucediera, si yo quiero limitar la puesta en valor de un propietario de sus bienes, entonces tiene que ser a cambio de una compensación. Entonces, vuelvo a lo mismo. No se trata ni de desregularizar, sino de flexibilizar los trámites administrativos. Se trata de dar más libertad a la iniciativa empresarial y con eso consolidar la senda de crecimiento en la que estamos o en la que hemos empezado a estar y recuperar un modelo industrial para Galicia que lo necesitamos. Sí, Menega. Sí, bueno, nos dicir que íbamos a votar por el desta moción e nos, bueno, pois sí, nos sospeitamos dos intereses que pode ter a Xunta do PP en este tipo de leis, non? Fomentar a implantación de iniciativas empresariais que van a enriquecer os grandes oligopolios cando en ningún momento o tipo de sectores productivos se interesaron para nada. Entón, nos sí pensamos que unha lei feita para os 4 amigos neste caso da xente que está gobernando na Xunta de Galicia. Non me podes dicir ou non é de recibo que se diga que o interés da Xunta de Galiza é flexibilizar que os pequenos propietarios podan poñer máis en valor os seus terreos, porque a realidade non é esa. A realidade é favorecer que as grandes empresas acaben esquilmando os recursos productivos do noso país. Si vamos a votar a prol da moción. Bueno, Manolo. Sí, no, es que la verdad es que a veces me pierdo porque mezclar algunos conceptos es bastante complejo y en este caso, a lo mejor por deformación de la formación, pues me cuesta mucho que desde este lado, por un lado, se acusa a la ley de exceso de liberalizadora y al mismo tiempo se le acusa de favorecer monopolios o oligopolios. O sea, o es una cosa o es otra. Y evidentemente, desde mi punto de vista, se ha puesto por una liberalización, lo cual hace más complejo el poder de mercado que ejercen las empresas que están en oligopolio. Pero bueno, eso es algo que es así, que es casi una identidad. Con lo cual, eso no lo entiendo. Y vuelvo a repetir, todo lo que sea liberalizar la economía, todo lo que sea facilitar los trámites administrativos, como comunidad autónoma lo necesitamos porque necesitamos reindustrializar Galicia, necesitamos atraer empresas que no se vayan a otros sitios que están compitiendo con esa flexibilidad administrativa, que están compitiendo de forma fiscal y que están demasiado cerca como para nosotros no tenerlo en cuenta. Con lo cual creo que esta ley es necesaria para Galicia y ya te digo, y desde mi punto de vista, pero eso es personal, se ha quedado corta. Sí, Ana. Bueno, bos días. Dende o noso grupo vamos a votar en contra desta moción e vamos a votar en contra precisamente por algo que comentaba María nun punto anterior, que para nós é importante, é unha das cousas máis importantes, que veñan asentamentos industriais e xeradores de emprego ao territorio, non? Nos entendemos, dentro dos distintos puntos que expoñedes na moción, que evidentemente non estamos de acordo no xeito no que se puido presentar, pero que este non é o foro para que nos solicitemos rexeitar esta lei por ese motivo, porque para eso está o Parlamento e o debate parlamentario, non? E con respecto ao resto dos puntos, no debate que estabades tendo agora con Manolo, decir que nos entendemos que é fundamental que se axilice o máximo posible os trámites burocráticos para o asentamento de proxectos industriais, porque creemos que, ademais, é un dos problemas graves
que temos, non? Que un proxecto industrial xerador de emprego e de riqueza para un territorio teña unhas trabas burocráticas inmensas que ralentice ou que imposibilite moitas veces ese asentamento. Me gustaría tamén, a raíz da resposta que lle decías antes a Manolo, decir que, evidentemente, nos entendemos que ten que haber un control por parte, neste caso, do Goberno autonómico para preservar os recursos naturais, pero tamén entendemos que eses recursos naturais que teñen que ter un control e unha garantía non poden estar por encima e non poden moitas veces imposibilitar o asentamento de proxectos, non? E precisamente aquí, que o comentabades agora, que é unha vila onde vivimos durante moitos anos dunha explotación mineira e onde unha explotación mineira nos deu a entender e nos amosou a riqueza que pode traer para todos os veciños e veciñas e, ademais, un pobo onde o sector forestal ahora mismo sigue traendo moitos ingresos extras para moitos veciñas e veciñas, como digo, entendendo que sí que ten que haber un control, porque entendemos que sí, que non se pode deixar en mans, neste caso, de empresarios a devastación do medio natural, pero sí é importante que as cousas se axilicen e se faciliten para xerar emprego e para mellorar a economía do territorio. Sí, Pellón. Non me sorprende que o PSOE vote en contra desta, sobre todo das Pontes, porque cando iba a distraer aquí unha papeleira, é algo que supoño que os permisos medioambientais e todo eso non tirou para diante ao final. Eso é o que esta lei podería permitir. Non sei se nós tamén estamos de acordo en que a iniciativa empresarial e o traballo é importante, pero non a calquera precio tampouco, porque hai que cuidar o medio natural. De feito, a seguinte moción é de apoio ao medio rural, ao medio natural e tal, pero votar en contra desto é todo o contrario, porque sabemos que a implantación e o saqueo dos nosos montes e dos recursos naturais para obter beneficios rápido e nada máis. Bueno, Pellón, temos unha diferencia de criterio bastante clara, porque nos, sinceramente, ojalá tivésemos esa industria papelera xerando emprego aquí a costa de que explotasen o terreo, porque o fixo Endesa durante moitos anos. Non só nós, estou segura que o 99,9% dos veciños das Pontes estaríamos dispostos a que seguiran explotando os recursos naturais desta vila a cambio do emprego e da riqueza que se xenerou gracias a esa explotación. Evidentemente, se puidésemos ter a sorte de que a industria papeleira ou calquera industria que xere emprego no noso municipio se asente aquí, e podemos facilitalo, e hai medios, e outras administracións teñen medios para que se facilite, nosotros o vamos a apoiar, sin ninguna dúbida. Sí, bueno, o emprego que podería facer unha papeleira, non sei se estuveches en Pontevedra, ao lado de Ence, ali o ben que ule e tal, igual, pois, sí, hai moito emprego, e estou de acordo que hai outras maneiras de crear emprego que non é esperar que veña esa gran empresa que che salve a vida, non? Digamos que a posta en valor do rural e das cooperativas, etc., algo que nos está facendo aquí, algo que é unha proposta, algo que nos dixemos varias veces, pero parece que non é algo interesante para propoñerlle aos veciños do rural, por exemplo, ou un plan de mobilidade, ou non sei, así cousiñas para dinamizar o rural, eso non, hai que esperar a que veña unha gran empresa, a que se leve todos os recursos naturais e que dé uns empregos para X anos, e que se acabe, porque todo ten un final. Todos eses recursos teñen un final. Bueno, a ver, estou de acordo en que as cooperativas, en que a explotación dos recursos naturais por parte de autónomos poden xerar emprego, e son distintas iniciativas que crean
que sí que crean alternativas de emprego, pero que volvemos ao mismo pellón. Eu, perdona, porque temos un criterio completamente distinto. Se se puidese ou tivésemos a opción de que se asentase no noso municipio unha gran industria que xere centos ou miles de postos de traballo, pola nosa parte, se volvo a repetir, non se iba a decir que non, ao revés, A costa da contaminación, unha nuclear, por exemplo, xa que cando se acaba o carbón nuclear, non? Bueno, mira, hai unha diferencia básica. Mareas levaba no seu programa o peche das centrais de carbón. Nós, a parte da ideoloxía que se poida ter no partido ao que pertencemos, temos unha cousa moi clara, é que somos veciños das Pontes. Todos os que estamos aquí somos veciños das Pontes. E aquí sabemos precisamente os beneficios que pode traer para todos os veciños esas industrias ou esos sectores que vos ahora mismo estades criminalizando aquí como se fora. Pois, xo volvo a repetir, nós apoiaríamos, oxalá tuvésemos que estar aquí para apoiar a implantación dunha gran industria que utilizara os recursos naturais do Concello para xerar emprego e xerar riqueza. Bueno, por rematar, Pellón, despois si queres me dices, pero para centrar un pouco respecto da moción en sí, non? Nos, ademais, entendemos que non se trata do rexeitamento da lei, sino que, ao mellor, o que sí que habería que facer, e aí concordo tamén co que decía Manolo, que ao mellor o que hai que facer é implementala, lóxicamente, garantizar que vai haber un control total, non? Como se vai facer eso? Obviamente, quen vai facer os informes non vai a ser Feijóo, van a ser os técnicos e, polo tanto, seguirá habendo eses controis medioambientais. Eu non sei como foi, vos na vosa moción expoñedes, bueno, que foi tramitada de urxencia, realmente non sei como foi, creo que sí, que efectivamente foi tramitada de urxencia, pero o que sí sei é que calquera empresa que pretenda implantarse nun territorio e xerar riqueza, pois ten que pedir licencias e autorizacións, e iso vai a seguir, vai a continuar a ser así, vai a ter que seguir a facelo. Esta lei non o se exime diso, ten que quedar claro. Eu creo que se con esta lei, como moi ben decía Ana, se consigue reducir burocracia, reducir plazos, que, por outra banda, non coñezco en profundidade a lei, porque, entre outras cousas, non se limita solo a estes puntos que vos facedes mención na moción, senón que é unha lei amplísima, que toca moitísimos sectores e moitísimos paus, non? Pero, se con isto, como digo, se consigue acurtar plazos e agilizar a tramitación de todos eses expedientes, pois eu estou segura de que eso contribuirá á agilización do asentamento empresarial e que será bon para todos, porque se algo sabemos tanto no Concello como calquer empresario ou calquer persoa que teña que recurrir a informes de organismos autónomos da Xunta de Galicia ou tal, que ten que esperar probablemente por unha licencia de impacto ambiental, pois ao mellor 9 meses, un ano ou máis, ou para un informe de augas de Galicia que ten que esperar 7, 9 meses ou máis, para un informe de patrimonio que estamos nuns plazos de 9 meses, 10, un ano ou máis. É dicir, se con esta lei se consigue reducir todo isto, que non é máis que eu entendo que o que pretende esta lei é a creación dunha ventanilla única, aquela famosa ventanilla única xa de Manuel Fraga no seu momento intentou implantar, que logo non se levou a cabo, non? Esa ventanilla única a través da cal se xestionarían todas estas solicitudes e que despois se repartiría aos distintos departamentos. Entón, como digo, se isto vai a contribuir a agilizar todos esos trámites, pero ademais vai a constar, pois vai a contar con todos os controles necesarios e non saltarse os informes, sino que vai haber que ter os informes igual, pois, como digo, benvido sea. Respecto das especies, dos temas que estabas plantexando, das industrias madereiras e demais, home,
hai cousas que sí que son unha incongruencia, que máis ou menos podemos estar de acordo en que non debe proliferar pois, as plantacións de eucaliptos, que non poden ser sin control, vale, estamos de acordo, pero tamén o que está claro é que a Xunta, que é moi áxil á hora de impoñer sancións, que moitas veces algún veciño se atopa con que ten unha finca, de repente está plantando unha especie que foi a especie que plantou toda a vida, e de repente pois lle cambian a recalificación e de repente pois esa finca pasa a ser rede natura e o veciño non o sabe, e continúa a plantar a mesma especie e resulta que lle meten un paquete que o deixan temblando. Entonces, a Xunta en eso é moi ágil, pois a mellor sí que teñamos que exixir que sea áxil tamén en todas estas tramitacións e que haxa unha información a todos os veciños e, como decía Manolo tamén, que tamén concordo con el en eso, que non sirva de precedente, pero é certo que cando se trata de cuestións así, pois hai que implementar axudas e, por suposto, non desvalorizar unha propiedade a libre albedrío, sino que hai que contar co propietario e, polo tanto, indemnizalo ou axudarlle para que poida cambiar de plantación. É unha cousa moi importante que a mí me chocou moito a atención personalmente. Leín e releín a vosa moción e falades do artigo 16 da norma, que reduce 50 millóns a 20 millóns o volumen de investimento mínimo para que o proxecto para que un proxecto sexa declarado estratégico, non? E me chama a atención porque vos o criticades pensando que pasa con un proxecto de 30 millóns de euros, que non é estratégico. E falades, ademais, de que se vai xa non de crear 250 postos de traballo, que pasaría a ser que un de 100 postos de traballo. Un de 100 postos de traballo non é estratégico. É dicir, un proxecto estratégico é o que pode desarrollarse en crecemento, que ten un valor competitivo de desarrollo e de crecemento, etc. E, lóxicamente, debe de terse en conta a inversión e a xeración de emprego que vai a ter para poder proceder á súa declaración de estratégico. Pero hai que ser racionales e intelixentes nesa declaración, porque un proxecto de 100 postos de traballo e con unha inversión de 20 millóns de euros, se ademais reúne todas estas características, pois pode ser dun valor estratégico total. Eu creo que, como vos dicía, que é unha lei moi amplia, con moitísimos aspectos e con moitísimos sectores nos que hai moitísimas cousas que deberían regularse mellor. Seguramente se queda corta, porque en moitos casos eu non me lín a lei enteira, teño que recoñecela, porque ademais é un tocho, me limitei aos asuntos que vos plantexabades na moción e seguramente habería que incluir disposicións adicionais ou modificar en determinados artigos ou incluso implementalos, non? Pero o que vos pedides na moción de que se derogue, que se pida a derogación inmediata da lei tal, bueno, pois entendo que non podemos apoialo. Para nós tamén penso que vos basades máis nun plantexamento de carácter ideolóxico máis que de outro tipo, non de análisis real. Pero, ese é o voso parecer, é a vosa postura. Nos entendemos que sempre que este garantido o cumprimento da legalidade nos procedementos, se isto significa un acurto dos prazos e unha axilización importante para a implantación de novas empresas, pois benvido sexa, porque iso vai a traer desenvolvemento económico. Ben, para non coñecer a lei, defendíchela bastante, casi media hora, pero sí, esta moción ben feita por un grupo de traballo que traballa no Parlamento e que sí coñece a lei. E, polo tanto, fai as súas valoracións, como o Grupo Socialista fará as súas, e nós traémola aquí para que o Concello, se estima oportuno, pois a
a apoio, pero como vexo, Ana dixo antes que a Marea levaba no programa cerrar a central, eu digolle que non, que o programa é de ter alternativas e crecemento empresarial para que, cando chegue o momento, porque non sei se será infinita o carbón, eu creo que non. Eu creo que é un recurso finito, como o petróleo. Igual non o vivimos, que se acaba, pois non. Igual é o máis contaminante que hai, bueno, pois... Pero eu digo que hai que ter alternativas de irse desligando desto, que está moi ben vivir do carbón, moi ben, hostia, este pueblo débelle todo ao carbón, pero hai que ter algo para cando chegue o momento de cerrar esa explotación, que leva dende os anos 60, 80, bueno, non me quero equivocar, estou nervioso, moi ben, pois hai que ter algo para cando esa enerxía pois deixe de... tal. É o que vexo que aquí non hai, pero bueno, isto xa é outro tipo de debate que non ten que ver ca moción, se non a queredes apoiar, pois moi ben, solo dicir que a xente que fixo esta moción coñece ben a lei, a fixo, eu defendo e voto a favor, e vos votade o que consideredes oportuno. Bueno, sobre a aclaración que facías, decirche que evidentemente estamos completamente de acordo en que hai que ter alternativas para cando cesan as explotacións, porque nas Pontes non é que vai a cesar, é que xa cesou hai uns cuantos anos. E aí están os polígonos industriales con outro tipo de empresas que lóxicamente non absorberon o 100% dos postos de traballo que había na explotación, pero bueno, xa hai anos que nas Pontes non hai unha explotación, hai unha central térmica, pero non unha explotación mineira. En eso estamos completamente de acordo, pero bueno, non creo que eso teña nada que ver co tema desta lei que se presentou no Parlamento, non? Non ten nada que ver, pero bueno, como saleu o tema, pois para contestar eso, nada máis. A ver, pero sacacho tú, Pellón. Falache dunha mina que se falara moitas veces aquí, sacacho ti, en calquer caso, a explotación, como moi ben Diana, xa non está, pero vos o que levabades en programa era a eliminación das centrales térmicas de carbón. E aquí xa non hai explotación minera, pero sí que hai unha central térmica de carbón. Entonces, por eso che digo que é unha cuestión ideolóxica. Vos plantexades a eliminación das centrales térmicas de carbón e nos loitamos e pelexamos pola continuidade da nosa central térmica de carbón. Vos, os vosos parlamentarios, votaron en contra desta moción, vos prepararon esta moción e plantexaron estas cuestións da vosa moción. Os nosos parlamentarios do Grupo Socialista votaron en contra desta moción, votaron en contra desta lei no Parlamento galego. Pero nós, que somos o Concello das Pontes e somos concelleiros do Concello das Pontes, vale? A nosa prioridade é mirar polos intereses do Concello das Pontes e polos intereses dos veciños do Concello das Pontes. Eso como prioridade absoluta e total. E podemos estar máis ou menos de acordo cos nosos parlamentarios e co noso propio grupo político, pero sempre, sempre vamos a mirar polos intereses, en este caso, entendendo que somos un pobo industrial, un pobo que pelexamos todos os días do ano polo desarrollo industrial de As Pontes, entendemos que ten esta lei estas ventaxas, que terá moitísimos inconvenientes, segurísimo, por eso decía que o mellor é unha cuestión de implementar a lei, de mellorala, de meter novas disposicións, en fin, pero non de derogala porque na parte que concirne a axilización das tramitacións de cesar un pouco na utilización de tanta burocracia á hora da implantación de proxectos industriais, pois entendemos que non é oportuno. E por eso, aínda en contra do criterio dos parlamentarios do Grupo Socialista de Galicia que votaron en contra desta lei, nós non imos a apoiar esta moción porque a plantexas en uns términos cos que non estamos de acordo. Ben, procedemos a votación. Votos a favor da moción. Votos a favor. En contra. Ben, pasamos á seguinte moción, que é unha moción que presentamos o Grupo Socialista contra o abandono do medio rural galego.
Vou na ler textualmente que di que a recente vaga de lumes que vende a afectar o rural galego a escasos días puxo de manifesto a vulnerabilidade do territorio rural e urbano ante un evento climático extremo. O lume puxo diante dos ollos dos galegos a profunda crise que vive o rural galego e o escenario futuro de catástrofe cara ao que nos encamiñamos como sociedade se persiste o abandono do noso rural e a necesidade de afrontar a realidade con medidas urxentes e intelixentes antes de que sea demasiado tarde. Levamos décadas de desatención, de envellecemento demográfico, de falta de relevo xeneracional nas explotacións, do abandono da actividade agraria e gandeira e eliminación de toda clase de servicios públicos, peches de escolas e centros de saúde, retirada de liñas de autobuses, procesos todos que están a dar como resultado o abandono da poboación rural e o cese da actividade productiva no territorio. Sen actividade productiva non hai xestión do territorio nin control da biomasa, nin mantemento dos cortalumes naturais que supoñen prados, pastos, cultivos e terras de labor. Pero non pode haber actividade productiva se esta non é rendible, nin pode haber actividade productiva se non hai xente que aposte por vivir no rural e facer dela a súa forma de vida. E para que iso suceda, a xente ten que ter servicios e calidade de vida á altura dos tempos en que vivimos, así como percibir un recoñecemento por parte da sociedade polo labor desenvolto no rural. É unha aposta clara das administracións públicas por manter un rural vivo, activo e con futuro. Por iso propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Solicitar, primeiro, á Presidencia da Xunta de Galicia a apertura dunha mesa de traballo na que estean representadas todos os actores institucionais, sociais e económicos que poidan facer achegas para desenvolver medidas políticas urxentes para combater o abandono do medio rural galego. Segundo, exixir ao Goberno da Xunta de Galicia a dotación orzamentaria suficiente e sostida no tempo que permita afrontar de xeito claro e a marxe das convocatorias electorais un plan de investimento en infraestructuras, servizos e innovación que cambie a tendencia actual. Terceiro, aplicar a aplicación inmediata dun paquete de medidas urxentes de contención económica que asegure a supervivencia das explotacións que se viron afectadas polas inclemencias climáticas, tanto polas xeadas, a seca e os lumes catastróficos. Exixir a solución aos graves problemas estruturais que ameazan o futuro de agricultores e gandeiros, como a mobilidade de terras que permite o acceso ás terras aos mozos que se incorporarán nos próximos anos. Quinto, exixir unha nova política forestal que permita armonizar os usos productivos do monte coa protección medioambiental e a prevención dos lumes, buscando fórmulas efectivas que faciliten a agrupación forestal de terreos particulares e buscando fórmulas que permitan poñer en produción agraria ou forestal as máis de 300.000 hectáreas de montes veciñais en estado de grave abandono, dando así valor engadido á madeira dos nosos montes e xerando emprego industrial no rural. Sexto, reformar o Plan de Desenvolvemento Rural de Galicia de forma que estes fondos da Unión Europea se dediquen realmente ao apoio a agricultores e gandeiros, reforzando as súas rentas a través do cuidado medioambiental do territorio que supoñen as terras agrarias. Sétimo, exixir da Xunta de Galicia que se garanta unha axeitada electrificación e unha axeitada chegada de banda ampla de internet a todo o territorio rural galego en condicións de igualdade coa calidade de acceso no medio urbano, para poder facilitar así a chegada da sociedade da información e a posta en marcha de novos modelos de servicios e negocios asociados a ela. Oito, exixir ampliación, mellora e mantemento dos servicios no rural galego, mellora das infraestructuras, mantemento dos puntos de atención sanitaria e asistencial, evitar o peche das escolas e fomentar as axudas para a natalidade e conciliación no medio rural, para fomentar así o asentamento de poboación e a mellora da súa calidade de vida. E, por último, poñer fin á sucesión de accións punitivas injustificables contra as rendas dos produtores do rural por parte das administracións estatal e autonómica, o catastral, inspeccións abusivas de traballo, descontrol, reclamacións fiscais, etc. Teño que decir que nos facemos eco da petición e presentamos esta moción a petición da Organización Profesional Agraria Unións Agrarias UPA. Abondar un pouco, teño que decir tamén que presentachedes unhas emendas, pero douvos a palabra, as falamos e vamos debatindo sobre a moción. Manolo. Bueno, en este caso, ante esta moción, mi postura va a ser la de abstención. No tengo nada en contra de las medidas propuestas. Lo que pasa es que creo que a día de hoy
que la actuación de los diferentes grupos que están presentes en el Parlamento de Galicia pues han incluso ido más allá que esta moción. Yo, respecto de la protección del rural y del medio de vida en el rural, querría recordar una serie de medidas que adoptó el Partido Popular de Galicia durante sus gobiernos, y también quiero citar una serie de propuestas que el propio Grupo Popular ha hecho al Parlamento el 7 de noviembre, es decir, 4 días después de la firma de esta moción. Por eso entiendo que está superada, ¿no? Son una serie de propuestas y una serie de acciones que ha realizado el Grupo Popular Autonómico. Tengo que leerlas, me veo obligado a leerlas porque no las conozco todas, y además, para no correr en riesgos de traducción simultánea, las leeré tal como están redactadas en la propuesta. Entonces, por un lado, facer referencia ás medidas de prevención adoptadas pola Xunta de Galicia nos diferentes gobernos, como pode ser a primeira lei de montes no ano 2012, o decreto para fomentar as agrupacións de propietarios forestais, xa foi no 2011, a obriga aos propietarios de montes a que teñan un plan de ordenación a partir do ano 2020, a regulación e a obriga de reinvestir en mellora e protección forestal os ingresos obtidos polos montes veciñais mancomún. O Grupo Popular restrinxeu a recalificación dos terreos queimados prohibida por 30 anos, algo que ven a clarificar poñer luz sobre todos esos memes e intervencións que hai en redes sociais de xente que está bastante desinformada ou que, estando informada, quere facer correr diferentes rumores. Desde a Xunta de Galicia tamén se crearon axudas para a planta de especies autóctonas, creouse a Axencia Galega de Industria Forestal, estableceuse impostos cero para calquera compra ou permuta dunha finca rural, impostos cero na compra de vivendas en áreas rurais para determinados colectivos e niveis de renda, e deduccións no IRPF e no imposto de patrimonio nos seus tramos autonómicos para os que xeren actividade económica no rural. Estas son medidas tomadas ata o 6 de novembro deste ano. Pero, ademais, o Grupo Parlamentario Popular no Parlamento Galego, día 7 de novembro, propuxo ao resto do Parlamento as seguintes medidas. No eido da prevención, primeiro, acordo coa Administración local para incentivar económicamente a limpeza dos montes. Segundo, proposta a FEGAM dunha fórmula para garantir que o 100% dos concellos rurais que non teñen parque de bombeiros propio conten con brigadas forestais cofinanciadas pola Xunta, e deste xeito se pase dos 195 concellos acollidos a esta fórmula a 300. Plan Aprol Rural 2018 dotado con 7 millóns de euros para que os concellos poidan contratar persoal dedicado á silvicultura e a limpeza de montes. Novo mapa de emerxencias que incorpore e coordine no mando único a comarcalización dos bombeiros de Galicia, dos parques de bombeiros, os grupos de emerxencia supermunicipal e as ferramentas de comunicación, incrementar a seguridade xurídica dos concellos para facilitarlles a execución subsidiaria das medidas de prevención no caso das parcelas de titular descoñecido, medida que xa figuraba na Lei de Medidas Administrativas e Fiscais, de xeito que poidan tanto acceder á xestión de biomasa como vender a madeira resultante para resarcirse dos gastos, incorporación de xeito cautelar ao banco de terras daquelas fincas de propietarios descoñecidos, falecidos ou ilocalizables mentre se investiga quenes son, incorporar ao banco de terras as fincas abandonadas nos montes veciñais en mancomún, que se poida mobilizar fincas incorporadas ao banco de terras cando haxa demandas empresariais que se comprometen a darlles rendibilidade axeitada, establecer faixas de protección alrededor das subestacións eléctricas e estacións de telecomunicacións, obrigar a xestión da biomasa nas vivendas illadas en solo rústico, ampliar as limitacións nas faixas secundarias, endurecemento dos requisitos para a plantación de piñeiros e eucaliptos entre os 30 e 50 metros de núcleos, ampliando a 10 metros o espazo entre exemplares, creación de campañas de difusión das responsabilidades e obrigas que se teñen como propietario, educación e sensibilización das xeracións máis novas durante a enseñanza obrigatoria, medidas no eido da ordenación como son a revisión do Plan Forestal de Galicia co Consello Forestal e sometemento deste ás achegas dos grupos parlamentarios na Cámara, impulso dos plans de ordenación a nivel distrito para orientar o crecemento forestal dos montes, dando prioridade aos distritos das provincias de Pontevedra e Ourense, impulsar con 4 millóns de euros a ordenación a un terceiro nivel dos propietarios e asociacións. Así, montes e terreos forestais terán que dispoñer en 2020 dun instrumento de ordenación ou xestión forestal para utilizar os aproveitamentos, plan de actuacións de mellora das zonas de pastoreo extensivo nas provincias de Pontevedra e Ourense, dotado con 1,3 millóns de euros,
accións de fomento da reestructuración parcelaria, accións para afondar na simplificación administrativa, a apertura dunha plataforma tecnolóxica no portal da Xunta que permita saber, vía xeolocalización, se un monte forma parte de espacios suxeitos en réximes de protección para permitir aos operadores económicos unha planificación da xestión forestal respectuosa, medidas no eido da dinamización, como son intensificar o papel da Axencia Galega de Industria Forestal para fomentar as PEMES, facer o sector máis competitivo e fomentar o emprego de calidade, posta en marcha dun programa mixto para tratamento silvícolas e xestión de biomasa, programa para 2018 que combina información e emprego, modificación do decreto das sociedades de fomento forestal para facilitar a entrada de novos investidores, novas rebaixas fiscais a implementar durante 2018, sobre todo nos tramos autonómicos de IRPF e patrimonio, e no eido da loita contra os incendiarios, creación de equipos forestais de investigación que apoien o traballo das restantes unidades de protección ante os incendios, creación dos equipos de vigilancia de incumprimento das medidas da normativa forestal, creación do registro administrativo de investigacións en materia de incendios forestais, creación dunha rede de vigilancia forestal que mediante cámaras de videovigilancia axuda a identificar a actividade incendiaria o máis rápido posible e campaña de coñecemento do teléfono 085. É dicir, creo que con estas 30 propostas que o Grupo Popular propuxo ao Parlamento o pasado día 7, non fai nada, que está por superada esta moción. E por outro lado, quería engadir que tamén a nivel local se poden fazer cousas para o mellor non para potenciar a fixación de población no rural, porque está claro que a tendencia mundial é de que a xente se move ás cidades, pero sí que, como grupo municipal, teníamos proposto no noso programa que se podían poñer en marcha diferentes accións. Por exemplo, evidentemente, a promoción e atracción de actividade económica no rural, a creación desa ventana administrativa ambulante, é dicir, non que teña que vir unha persoa das nosas parroquias o Concello ou as súas instancias administrativas, senón que sexa a administración quen vai unha vez a semana, unha vez cada 15 días a esas parroquias, porque hoxe os medios hainos de conexión a internet, etc., para que vayan os funcionarios ás parroquias a atender as diferentes tramitacións administrativas que necesiten esos veciños, buscar cales son os xacementos de empleo no ámbito no eido rural para iniciar accións formativas e incluso negociar. E aquí sí que vos permito utilizar a palabra instar, que tanto vos gusta a Xunta de Galicia, a que, ante as últimas actuacións, ubique, localicen as pontes ciclos de formación profesional vinculados co sector primario, é dicir, agrícola, gandeiro e forestal, e tamén se propoñía a mellora do plan de mobilidade do rural, é dicir, mellorar, ampliar ou flexibilizar na capacidade do que se poida a mobilidade deses veciños que estén vivendo nas parroquias para que se podan achegar de unha forma máis sinxela ao centro do pobo. No 2009 sortiña Suárez Canal e a Xunta túa, os teus partidarios tiraron o todo. E agora volven ao Banco de Terras e volven a lei que tiñamos no 2009. Perdemos 8 anos. Vou seguir utilizando o galego. Vamos a ver. No ano 2009, eu non vou partido, no que sexa. Me refiro a que a ti gustache moito falar dos teus partidarios, dos teus... Eu son representante... Espera, déxame falar. Falaches ti, ora falo eu. Porque parece que está sempre na búsqueda dun ambiente frentista. Eu non quero iso. Estou che dicindo, independentemente do que pasara en gobernos anteriores, vos presentades unha moción que me firmado tras de novembro, o que vos estou facendo é achegarvos, primeiro, un relatorio de medidas que xa existían e que se levaron a cabo desde gobernos da Xunta de Galicia, e 30, ni máis ni menos, 30 propostas que o Grupo Popular fixo ao Parlamento Galego, que supoño que os demais grupos estarán a avaliar ou a propoñer as súas, e ademais engado 4 propostas de medidas que se poden facer a nivel local. Vale, estou falando... Entón, creo que a intervención
foi o suficientemente respetuosa e constructiva para non ter que falar de partidarios non partidarios. Primeiro, porque eu son afiliado ao Partido Popular desde pouco antes de que me presentara a estas eleccións. Vale? Entonces, antes non tiña nin partidarios nin partidarios. E aínda así, teño a capacidade de nunca de falar de partidarios ou enemigos ou non, penso que aquí somos xente de diferente ideoloxía, de diferente forma de ver ou de diferentes ideas para poñer en marcha para as fontes, eu estou aportando as que eu creo que serían positivas. Vale, se queres falar deso, falamos. Ahora, de partidarios e de frentismo non vou falar.